Tarde a todos e a todas. Imos a dar inicio á convocatoria da sesión ordinaria do mes de xuño, que nos convocaba no día de hoxe ás 16:30 horas, que a correspondente orde do día. Antes de pasar ás intervencións que están programadas no pleno de veciños e veciñas da cidade, imos a agardar un minuto de silencio pola morte de 4 mulleres e un bebé dende o anterior pleno por violencia machista. Comezando o orde do día, antes de pasar as intervencións que foron aceptadas hoxe en xunta de portavoces, imos a pasar a aprobación. Se procede a acta correspondente á sesión extraordinaria do día 28 de decembro de 2016, número 22. Algo que obxetar a apta? Agustín, Paco, Rubén. Enténdese aprobada por unanimidade, señor secretario. Hoxe en xunta de portavoces acordouse autorizar as 4 solicitudes de intervención neste pleno presentadas. En primeiro lugar intervirá José Miguel Saguillo Fernández, que é o decano de Filosofía, en relación cunha moción que será debatida máis adiante na quenda de mocións de Compostela Aberta en defensa da filosofía no ensino. En segundo lugar, intervirá Xosé Manuel Iglesias en representación da CIGA Correos en relación coa moción do BNG para a recuperación do Servicio Público de Notificacións de Tráfico. En terceiro lugar, intervirá Vicente Couselo Carollo, que é propietario e veciño do número 11 na Rúa Baliño, en relación cunha moción do BNG, que será debatida tamén máis adiante para executar de urxencia a urbanización da Rúa Baliño. E en cuarto lugar, intervirá Pello Ormazábal en representación de veciños da Rúa Fernando III Santo en relación cunha moción presentada polo Partido Popular sobre a situación que se está a vivir na Rúa Fernando III Santo. As quendas son... Por enmendar ao señor alcalde, o tema da filosofía temos unha declaración institucional de todos os grupos. Vale. Pois en relación cunha declaración institucional xurdida a raíz dunha moción presentada por Compostela Aberta. Sí, non o tiña aquí nas notas, tiña nas notas orixinais. Entón, lembro, primeiro doulles a benvida a todos e a todas ao pleno da corporación. A cada quenda ou cada intervención ten un máximo de 5 minutos, aínda que temos flexibilidade, e logo os asuntos sobre os cales se van a intervir, e iso agardámoslo correxir logo co novo regulamento orgánico, debatiránse máis adiante na sesión plenaria, pois a partir das 7 ou 8 da tarde, dependendo como vai o ritmo, digo a título informativo. Entón, empezaríamos co primeiro intervinte, que é José Miguel, decano de Filosofía.
con 5 minutos na súa quenda para facer defensa dunha declaración institucional que pactamos hoxe o conxunto dos grupos por unanimidade a raíz dunha moción de Compostela Aberta. José Miguel, a túa quenda. Moitas gracias, señor alcalde. Excelentísimo señor alcalde, ilustrísimo señor secretario, ilustrísimas concelleiras, ilustrísimos concelleiros, distinguidas autoridades e representantes da cidadanía de Santiago de Compostela. Cábeme a honra, como decano da Facultade de Filosofía da Universidade de Santiago de Compostela, de dirixirme a este pleno municipal da capital de Galicia para reivindicar e solicitar o seu apoio institucional a favor da filosofía como materia troncal obrigatoria no bacharelato. Non podo imaginar un foro máis apropiado que o da Corporación Compostelá para realzar os valores interculturais da filosofía, tales como a educación para a paz, a sustentabilidade, a igualdade de xénero, ademais dos valores cognoscitivos que a filosofía aporta á constitución intelectual das persoas, tales como a capacidade de comprensión, a capacidade de razonamiento, a capacidade de valoración da evidencia disponible, a capacidade de xuizo e a capacidade de tomar decisións sobre a base do previo. É dicir, o estudio da filosofía móstrase como un instrumento indispensable na educación e formación da nosa cidadanía, naquilo que se denomina reflexión crítica e pensamento autónomo. Así debuxada, a filosofía é ponte transversal entre as ciencias e as humanidades e álzase tradicionalmente sobre os alicerces dos estudios éticos, da filosofía das artes e das ciencias e da propia historia do pensamento occidental na que se incardina. A reflexión crítica e o pensamento autónomo que propón a filosofía permiten detectar e identificar dogmas herdados e sométese á ponderación da inteligencia racional e emocional, sen as cales a comprensión humana sería unha quimera. Pois ben, malia todo iso, presentámonos hoxe ante vostedes coa necesidade de reivindicar que a ensinanza da filosofía non termine desaparecendo dos nosos programas educativos da educación secundaria. A inexistencia dun pacto educativo estable a nivel nacional trouxo como consecuencia que no marco da LOMCE se suprimese a historia da filosofía como materia común para o alumnado do noso bacharelato. Por primeira vez, imos asistir a unha situación na que alguén obteña o seu título de ensino medio ignorando a dimensión do pensamento de Platón, Aristóteles, Descartes, Kant, Russell, Beauvoir ou Arendt, por mencionar só uns poucos filósofos e filósofas ilustres. Entendemos que isto constitúe unha deficiencia clamorosa na formación das persoas como cidadáns e cidadáns cabais, dotados das suficientes capacidades e destrezas para entender as encrucilladas do mundo contemporáneo. Para contrarrestar e intentar endereitar esta situación, un grupo de profesores de filosofía da nosa comunidade, apoiados por todos os estamentos filosóficos, tanto interacadémicos como profesionais, presentarán ante o Parlamento galego unha iniciativa legislativa popular en favor dos estudios de filosofía. A presente solicitude a este pleno de apoio institucional para a filosofía atopa tamén argumentos de peso nas distintas declaracións da UNESCO a favor dos estudios de filosofía, tales como a Declaración de París de 1995, onde se subliña o valor da filosofía para a educación moral e intelectual dos cidadáns de todo o mundo, coas seguintes verbas, cito: o ensino da filosofía debe mantenerse ou ampliarse onde já existe, implantarse onde aínda non existe e ser nomeada explícitamente coa palabra filosofía, lembrando tamén que debe ser impartida por profesores cualificados e instruídos específicamente para ese efecto e non estar supeditada a ninguna consideración económica, técnica, religiosa, política ou ideolóxica. Con ocasión da declaración posterior da UNESCO do ano 2005, instaurouse o Día Internacional da Filosofía, quedando fixado para o terceiro xoves do mes de novembro de cada ano. Mais recentemente, xa no informe editado pola UNESCO no 2007, a favor da filosofía como escola da liberdade, dice o seguinte, e cito, con o voso permiso: a filosofía é unha escola de liberdade, xa que non só elabora instrumentos intelectuais que permiten analizar e comprender conceptos fundamentais como a xustiza, a dignidade e a liberdade, senón que ademais crea capacidades para pensar e emitir xuizos con independencia, incrementa a capacidade crítica para entender e cuestionar o mundo e os seus problemas e fomenta a reflexión sobre os valores e os principios.
Polo tanto, pode verse tamén na filosofía unha escola de solidaridade humana e unha base para un mellor entendimento e respeto mutuos que son elementos fundamentales para fomentar o diálogo entre as civilizacións. Todo o diálogo entre as culturas, así como a reconciliación entre as comunidades, debe asentarse en valores de paz e coexistencia. Este diálogo ético é, de principio, supón un entendimiento básico das nociones filosóficas e morais, o cal é fundamental para un auténtico intercambio aberto entre as persoas. Final da cita. Distinguidas autoridades e representantes da Corporación Municipal de Santiago de Compostela, cidade declarada tamén pola UNESCO Patrimonio Cultural da Humanidade e encrucillada histórica de Camiños, cidade que tamén forma parte da Asociación Internacional de Cidades Educadoras, ratificada no Congreso do 2004 de Génova. Por todo o antedito, solicito con respeto e serenidade a este pleno o seu apoio institucional a favor da troncalidade dos estudios de filosofía no bacharelato. Diso pode depender a supervivencia dos nosos estudios como valores perennes de concordia e comprensión entre as persoas e os povos. Moitas gracias. Moitas gracias a ti, José Miguel, pola túa intervención. E logo, bueno, en este caso se anuncio como puntualizado por todo o Partido Popular que é un acordo institucional para unha declaración relativa a esta iniciativa adoptada por unanimidade en Xunta de Portavoces. A seguinte intervención é do veciño Xosé Manuel Iglesias en representación da CIGA Correos por unha iniciativa do BNG. Xosé Manuel, a túa quenda. Boa tarde. Como veciño desta cidade, como traballador de Correos e como representante da CIGA, interveño neste pleno para denunciar a privatización do Servizo Municipal de Notificacións do Concello de Santiago e a retirada ao operador público Correos das notificacións de sancións de tráfico dentro da cidade, outorgándolas a unha empresa privada de Valencia con un rexistro mercantil en Vizcaya. Considero que o Concello de Santiago, a proposta do concelleiro delegado de Medio Ambiente, Xan Duro, só tivo en conta para tomar esta decisión cuestións economicistas. En concreto, cito textualmente un parágrafo do informe xurídico que di que Correos para este ano 2017 ten case duplicado as súas tarifas a raíz das modificacións introducidas coa Lei 39/2015. O Goberno Municipal de Santiago non tivo en conta, porén, os custos sociais derivados desta decisión, nin o que implica apostar por empresas privadas fronte a empresas públicas, nin as precarias condicións laborais ás que someten estas empresas aos seus traballadores e traballadoras, que son as que lle permiten abaratar os custos. Unhas condicións que deberían de levar a calquera administración a nin sequera contemplalas como posibles concesionarias dun servizo público mentres non cumpran coas súas obrigas cos traballadores e traballadoras. Refírome a cuestións básicas como manter os pagos dos salarios ao día, retirar os continuos seres que presentan ou aplicar un convenio colectivo acorde coa legalidade vixente. E non como ocorreu con CEI Postal, por exemplo, que ven revogado mesmo o seu convenio colectivo no Tribunal Supremo. E que decir da outra empresa para esta valoración, que foi Unipos, por despedir unha concesión que acaba de despedir a unha traballadora por simple feito de estar embarazada. As condicións laborais que ofrecen estas empresas son tan precarias que a elexida CEI Postal estivo chamando a traballadores inscritos no INEM con experiencia en Correos, iso sí, ofertándolle postos de traballo con contratos de 3 horas. Unha precariedade laboral a que colabora este goberno municipal. CEI Postal fixo unha proba de entrega de notificacións a veciños e veciñas de Santiago para presentarlle este Concello os resultados. Quixera manifestar que esa proba está trucada, pois foi aplicada no distrito 1 e 2 de Compostela, a chamada Zona Nova, onde hai unha maior concentración poboacional, o que favorece que sexa máis áxil e efectiva a entrega de notificacións, ao ser a zona de maior concentración de vivendas. Ademais, o informe deste Concello non contrasta esa suposta efectividade comparando os datos aportados por CEI Postal cos repartos de Correos. A pesar disto, outórgase a empresa de Valencia a notificación dentro da cidade, onde, por mor desa concentración de poboación, é maior o beneficio económico. Resulta rechamante que, porén, se manteña a Correos como servizo de entrega de notificacións fora da cidade, onde é deficitario pola complexidade derivada da maior dispersión poboacional.
Privatízase o correo na zona do concello máis rendível económicamente e mantense o servizo público onde dá perdas, facendo unha discriminación por beneficio económico entre o público e o privado. A hora de tomar esta decisión, o Goberno municipal tampouco contrastou experiencias similares noutras localidades, onde no pasado se levaron a cabo este tipo de iniciativas, que foron abandonadas por incapacidade na prestación do servizo e ilegalidades na súa tramitación. Non teñen máis que mirar as sentenzas emitidas por este asunto. Asistimos a un exercicio de incoherencia política, porque organizacións que se din defensoras do sector público acaban favorecendo o privado. O caso que nos ocupa é un bo exemplo. Non deixa de ser sorprendente que Compostela Aberta defendera na Diputación da Coruña o Servizo Postal Universal de Correos e exixira a súa continuidade e mantemento para logo facer o contrario na cidade onde goberna. Ademais, a coalición de partidos onde está encadrada Compostela Aberta en Madrid ven de facer un pronunciamento no Congreso manifestando que a reducción orzamentaria de Correos pon en risco o Servizo Postal Universal e fai un requerimento ao Goberno do Estado na defensa de Correos. En que quedamos? Non quero rematar sen salientar o servizo profesional e de calidade máis barato e personalizado que presta o operador postal público Correos, con profesionais con ampla experiencia formados especificamente para esta función, que teñen ademais un coñecemento explícito de procesos de notificacións. Xente que, como a min, somos veciños e veciñas da capital de Galiza. Tal é así que Correos en Galiza concentra o maior número de traballadores e traballadoras no Concello de Santiago, chegando a preto de 400 efectivos, malia ter sufrido importantes retalladas de persoal, é unha das 10 empresas máis importantes deste Concello, sumando ademais como prestadora de servizo público. Os servizos públicos teñen o deber de servir á cidadanía e non entran en competición directa con outros grupos privados por cota de mercado. Non están orientados ao beneficio económico, como así ocorre nas compañías privadas, que teñen como obxectivo a rentabilidade do seu negocio. Unha rentabilidade que nos máis dos casos esquece os intereses da cidadanía. Boa tarde. Moitas gracias pola túa intervención, Xosé Manuel. Pasaríamos logo na seguinte quenda a intervención de Vicente Couselo, boas tardes, veciño alcalde e propietario da Rúa Valiño. Concelleiros. Vicente, a túa quenda, podes empezar. O motivo da miña queixa é exigir que se execute a condición do PERI 11 de Valiño San Lázaro, do cual pagamos os veciños no ano 1999 e por razón que non sabemos está sin facer. Fíxose un proxecto das escaleiras, cando se fixo o PERI e quedaron a medio facer. Supóñome que ese PERI estará no Concello. Estamos sin acera, sin luz, é todo maleza. É mexadeiro de peregrinos e de todos os que ali se acercan, sin mencionar as ratas. Logo, o 17 de febreiro do 2010, a concelleira ou concelleiro de obras, co número 10, no pleno aprobouse facelo. Foi outro proxecto. Agora, en noviembre do 2016, aquí acordouse facer outro proxecto. Cando se vai a rematar iso dos proxectos? Ou é que son gratis? As escaleiras puñeron un nombre. Vostedes non saben como lle chaman, só lo ven no Google. Pos gatos sí que hai un letreiro, que poden pasar. Pero ali, na rúa esa, que lle chaman Escalinata Felipe Romero, por si vostedes non o saben, nunca tuvo nome. Non sei para que lle puñeron. A beira rúa na beira rúa é de cemento, dos que nos sobrou das obras. E se deixamos a roda do coche encima dela, xa nos multan. A carón está o colexio Monte dos Postes. Non hai beira rúa, hai unhas charcas ali. Cando chove, as nais cos nenos teñen que salir para a carretera, para volver outra vez. Dá vergoña entre os centros comerciales que exista tanta maleza e tanta porcallada. En un lugar, nin os políticos, nin os gobernantes de todo este concello que gobernaban, os que están e os que estuveron, foron capaces de reparalo. Non sei que é o que pasa con eso. Poñémonos en contacto con Patrimonio e dixeron que era cousa deles, de ustedes. Eu teño por escrito donde é cousa deles. Non sei a que me ven eso de dicirem a min que teñen que corrixir unhas cuantas cousas. Se queren o escrito, yo dou. Tamén ten que ver algunha xente por ali para arriesgarse
como sube por ali algunha xente por aquel terraplén. É unha vergoña. E por último, repito, que ten o Concello en contra nosa? Se nós pagamos impostos e depois de ceder o terreno e pagar a urbanización non nos bonifiquen nin no IBI, do cual temos pagado unha cousa sin facer e cada vez nos revisan o IBI e non lo suben. Cando non lo tiñan que baixar, porque nin o que pagamos o fixeron. E nada máis, remato a ver se isto vale de algo. E moitas gracias por escoitarme. Moitas gracias a ti pola túa intervención, Vicente. E pecharíamos as quendas de intervención de veciños e veciñas ca intervención de Pello Ormazábal, por situación de Fernando III Santo. Pello, a túa quenda. Hola, buenas tardes a todos. Mi nombre es Pello Ormazábal, soy un vecino de la Rúa de Fernando III el Santo y estoy aquí en representación de los vecinos porque desde hace un año estamos viviendo una situación insostenible. Tenemos un bar, es un after, que por lo visto debe tener licencia a partir de las 6 de la mañana para abrir. Y bueno, todos los jueves, todos los viernes y todos los sábados y todos los domingos debo vivir en algún suburbio de la ciudad porque veo cómo las mujeres, los hombres orinan, defecan, fornican, afelaciones y violencia todos los fines de semana. Hemos visto peleas continuas todos los fines de semana, gente hospitalizada. Caso curioso, hace cosa de 4 meses mi mujer, soy el director, soy el propietario de un hotel, el Rey Fernando, que está justamente enfrente y estoy muy afectado. Albergo a 48 peregrinos, turistas que vienen a esta ciudad a hacer turismo, ya sea cultural, religioso, intelectual, lo que sea, de ocio. Y bueno, el escaparate que tenemos pues es lamentable, porque a partir de las 10 de la mañana pues viene gente totalmente con las conciencias perdidas, completamente bebidos, completamente drogados. Y a mí me da, pronto y mal hablado, acojono salir a la calle. Tengo un crío de 3 años, hace 4 meses mi mujer acompañó a una señora, a una clienta al garaje y en la rampa le pasó por el coche a una chica completamente drogada que bueno, no sé si la habían violado o le habían pagado algo por tener sexo. Vino la policía y se la llevó completamente y ni se enteró la chica con todos los brazos anestesiados de cómo iba. Esa misma chica a los 2 días la vimos en la puerta del after a las 3 del mediodía con las rejas entreabiertas que estaba fornicando con una persona. Pobrecita ella, pero también hemos visto otra que ha estado defecando en mitad de la calle y con unos insultos impresionantes que no puedes decirle nada. Todos los días yo veo cuando me asomo a la ventana cómo están meando el regadero que tenemos y mi garaje parece un meadero municipal. Cuando llamo a la policía, que me ha pasado en alguna ocasión a la policía municipal para decir o para denunciar esto, para tener un poco de cobertura, porque ya no sé ni lo que hacer, debo ser el pesado, pero les digo lo que está pasando y me dicen que la última respuesta que lo iban a comprobar, a ver si era cierto, que efectivamente habían meado. Yo tengo un hotel, yo soy un trabajador y lo único que quiero es trabajar dignamente y sacar mi familia adelante. Yo no quiero llamar a la policía 14 veces al día para darles guerra con esta situación. Yo sí llamé a la policía aquel día, como llamaré casi todos los días, es porque igual había 150 litros de pis que llegaban hasta la planta -3 en mi garaje. El otro día también hubo un altercado importante que se estaban pegando, otra vez pronto y mal hablado, de hostias porque se iban a matar una veintena de chavales. Llamé a la policía municipal, no podían dar cobertura, pero estaban con la feria del ganado, con lo cual no tenemos agentes efectivos aquí. Estamos muy descubiertos. La Policía Nacional sí que queremos agradecer su labor, porque sí que han actuado, pero tampoco hacemos nada, o no debe ser algo, vamos, que no llega a puerto, porque hemos visto la semana pasada una pelea delante de la propia Policía Nacional. Había 2 furgonetas, 9 funcionarios trabajando, con el gasto que esto nos acarrea a la ciudad por un after de 60 metros cuadrados que no trae más que problemas. Se estaban pegando delante de ellos. Yo lo grabé, lo vi desde el balcón y me quedé acojonado. O sea, delante de la Policía Nacional. Vino la Policía Nacional, les pegó unos porrazos y lo que oí a los 5 segundos de parar la pelea fue todo el mundo fuera o todo el mundo dentro. Esas mismas personas que se estaban pegando se iban a matar, que algún día morirá alguno, ojalá no. Pero a los 5 minutos estaban otra vez en el after. O sea que ya lo que queremos es, denunciamos una situación que, no sé, si no hay una ordenanza municipal, alguna cosa que nos dé cobertura, estamos vendidos. O sea, yo vivo en un barrio que para mí es una mierda. Yo no me puedo ir a tomar una croqueta con mi crío a las 12 del mediodía un domingo porque, sinceramente, en el bar estudiantil, que es un bar que trabaja de maravilla, lo pongo de ejemplo, he estado con mi crío tomándome un vermú y he visto como una chica estaba haciendo una felación a una persona. Yo no quiero eso y entonces, pues no sé, tomamos ya represalias, no sé lo que hacer. Quiero vivir dignamente en esta ciudad, yo soy de otra ciudad, pero he venido aquí, me encanta Santiago de Compostela, pero la situación en la que estamos todos los vecinos es de vergüenza.
Esto es surrealista. Yo hago un llamamiento, denuncio, reivindicamos nuestros derechos, quiero vivir dignamente, quiero que nuestra calle, porque es una calle de acogida a nivel internacional a todos los peregrinos, a esta maravillosa ciudad, pero es que es por demás. Hemos visto navajazos, hemos visto a punta de pistola, he visto cómo se pelean, es que es increíble. He visto cómo a una persona le están pateando entre 5 tíos, que bueno, la policía ha aparecido a la media hora y ese tío se ha ido hospitalizado, yo no sé si estará muerto, pero tela marinera. Me ha subido gente muy pasada al hotel, he tenido que quitar el turno de noche y los vecinos y todos los que tienen sus comercios por ahí, pues yo creo que esto en esta época en la que vivimos de año y una ciudad democrática y como estamos, pues me parece surrealista. Necesitamos una solución ya porque no sé lo que va a pasar, pero desde luego que yo vengo a trabajar, pero aquí he venido a trabajar y no a que meen en mi casa, a que caguen en mi casa, a que haya felaciones en mi casa y a que se maten en mi casa. Sin más, gracias. Gracias a ti, Pello, pola túa intervención, gracias ao conxunto das persoas que interviron hoxe no aveiro do regulamento orgánico e os asuntos serán tratados máis adiante no turno das mocións. Seguimos ca orde do día. O punto número 2 sería a toma de posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba Pereira na representación do PSDG-PSOE, que entendemos... Sí, perdona, ¿podría hacer un inciso de 10 segundos? Sí, sí. Sí, simplemente, como no sé la vía que podemos elegir para tomar para la solución, sabemos que hay 3 expedientes abiertos y yo he oído por ahí, porque no estoy muy puesto en estos temas, bastante tengo con lo mío, y con el 4º expediente el local se puede cerrar automáticamente. Sabemos que ha tenido también multas porque ha vendido bebidas alcohólicas a menores y también ha tenido multas por exceso de aforo, gente que no cabía. Entonces me gustaría saber un poco el paradero de eso, porque igual por ahí podríamos hacer algo, y bueno, saber un poco, estar informados de cómo va el tema, porque igual no puede pagar la primera cuantía, un pouco de información, saber como está. Gracias. Bueno, agora non che podemos dar porque logo se sustanciará no debate, pero de todas maneiras, se non estiverades no debate, se vos fai chegar, vale, a información correspondente desas cuestións que ti plantexas, vale? E te agradezo a intervención. E pasaríamos ao punto 2, que sería a toma de posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba do PSDG-PSOE, que entendo, señor secretario, que non se atopa na sala, non? Queredes un minuto de receso? Pasaríamos ao punto... Non hai ningún problema se queren un minuto de receso, non? Vale. Pasaríamos ao punto 3, que é a aprobación inicial da modificación do regulamento orgánico municipal do Pleno. Como sabedes, se leva traballando dende hai máis dun ano nunha proposta de modificación do regulamento orgánico municipal do Pleno. Chegouse a un texto base que pasou por dictamen da Comisión Informativa, texto ao cal se presentaron 2 enmendas, unha do Partido Popular e outra do Partido Socialista, que foron incorporadas ao texto e diante das cales se presenta ahora para o debate no Pleno 2 enmendas para manter o que era o texto original do texto base. Sei que pode parecer un pouco farragoso, pero intento traducilo na cuestión. Comentaba antes para o debate si preferían que pasáramos antes a sustanciar as enmendas e logo pasábamos a facer unha breve exposición sobre o texto definitivo, ou si facemos unha breve exposición e empezamos polas enmendas. Era o que pretendía antes decirvos, cando estaba dun lado para outro escoitando diferentes opinións. Entón, facemos un debate e logo sometemos as votacións. Claro, un debate conxunto. Eu entendo que sí, non? Despois votamos a emenda, as emendas e logo o texto definitivo. Moi ben. Entendo que como os que facemos a proposta somos nós, Marta, correspondería comenzar pola nosa quenda para facer unha breve exposición, non do conxunto do texto, sino un pouco unha relación
mínima do acordado no texto base e logo pasar ás quendas de votación. Entón, primeira quenda, Marta Lois. Sí, boa tarde, señor alcalde, boa tarde, compañeiras e compañeiros da corporación. Efectivamente, vou a facer unha exposición breve, tendo en conta que xa pasou por comisión informativa e o propio alcalde acaba de facer unha valoración xeral da proposta de modificación do regulamento. Sí que me gustaría insistir e recoñecer en ese sentido o punto de chegada ata aquí, que este é un traballo que leva moitos meses, que levamos máis dun ano, celebráronse 10 xuntanzas da Comisión de Traballo de Regulamento que comenzou a funcionar no mes de febreiro de 2016 e rematou en maio de 2017. E o documento final reflexa o consenso, en principio, da meirande parte do regulamento entre as forzas políticas e tamén reflexa a colaboración para poder ter unha ferramenta máis áxil, máis aberta e máis participativa. A modificación do regulamento centrouse fundamentalmente na modificación, por unha banda, un aspecto importante, creo que hoxe vamos a sufrir nas propias carnes aínda o regulamento vixente, unha proposta de modificación dos tempos das iniciativas plenarias. Introdúcese tamén a figura da interpelación, turnos de réplica e dúplica nas preguntas orais, redúcese o número de iniciativas de cada grupo e todo fundamentalmente coa finalidade de que o órgano plenario sexa flexible e tamén permita aumentar a participación. Ademais, para maior eficacia, establécese un prazo único de presentación de iniciativas. Moi brevemente, sí que me gustaría sinalar ou enumerar, froito de todo ese traballo desas sesións, os artigos modificados na liña do que acabamos de dicir e, sobre todo, tamén sinalar a petición de cada un dos grupos para que, efectivamente, se reflicta aquí que o conxunto, a meirande parte desta proposta que aquí traemos, sí que é certo que a presentación de dúas emendas ao ditame da Comisión Informativa para poder manter en vigor a regulación do artigo 100.2 e 100.4, pero fundamentalmente gustaríame sinalar que se modificou o artigo 43.3 a petición do Partido Socialista, o artigo 44.2 a petición do Partido Popular, o artigo 52 a petición do Partido Socialista, o 61 en relación ás iniciativas plenarias que se consensuou polo conxunto dos grupos, o artigo 68 no que se reduce o tempo de alusións a petición do Partido Popular, o artigo 73, que fundamentalmente é unha reorganización do propio artigo, onde se inclúe tamén a reducción nos tempos de debate, o artigo 80, onde se introduce as actas audiovisuais, un elemento fundamental ou importante para cumplir coa nova regulación da administración electrónica, o artigo 85, en relación ás mocións que se reducen, en este caso tamén, de maneira consensuada por todos os grupos, o artigo 90.1 a petición do Partido Socialista, o artigo 94.1 a petición do Partido Socialista redúcense o número de concelleiros na formulación de proposicións normativas, o artigo 95 apartado A a petición do Partido Socialista, o 104.1 da unificación dos prazos de presentación das iniciativas, que, como saben, queda en 5 días hábiles anteriores, o artigo 105.2 e o 105.3 relativo ás preguntas orais con réplica e dúplica e reducción de tempos a petición do Partido Popular. Estou rematando na enumeración, pero é importante sinalalos aquí, o artigo 107 en relación á contestación por escrito das preguntas, en este caso foi tamén a petición do Grupo do Bloque Nacionalista Galego, o artigo 108.2, o 108.4, reducción de tempos, debate dos rogos, 108, introdución dun artigo sobre as interpelacións, como decía antes a petición do Partido Popular, o 109.2, modificación da comparecencia en pleno, a petición do Bloque Nacionalista, o 114.1 sobre a periodicidade anual dos plenos do debate do Estado do Concello, a petición do BNG, e a disposición transitoria cuarta polos temas das actas audiovisuais. Un poquinho para pechar esta descripción e como encabezaba na miña intervención, creemos que esta modificación maioritariamente consensuada no seu contido completo é a vontade de construir unha ferramenta áxil, máis útil e participativa,
despois de todas esas horas de traballo e de reunións, no conxunto desa aposta tamén por adelgazar os tempos, fixemos un cálculo dos tempos do pleno vixentes a día de hoxe, se se completasen ata un máximo os tempos disponibles por as proposicións, por as mocións de urxencias, por as propostas, por os rogos, ou polas comparecencias a pleno, poderíamos falar ata un máximo de 1011 minutos, chegando a un máximo, se as contas non nos están correctas, que creo que sí, chegando a un máximo no caso do tempo de pleno aprobado por si aprobamos este novo regulamento, que se reduce sustantivamente ata un máximo de 470 minutos se se utilizase o conxunto total dos tempos. Ben, para pechar esta breve intervención, tendo en conta o longo que vai a ser o pleno, volver a decir que para nós é importante a presentación destas dúas enmendas, porque consideramos que tanto a emenda presentada na Comisión Informativa por o Partido Popular como a presentada por o Partido Socialista, pois se escapa ou se afasta do consenso que foi o que acompañou o conxunto, digamos, das reunións da propia Comisión, e por eso foron presentadas para restablecer, para manter en vigor a regulación deses dous artigos que, repito, son o 100.2 e o 100.4 do regulamento, así como o 73.6. Nada máis, esta sería a nosa o noso resumen, a nosa síntese importante dese exercicio da Comisión. Grazas. Moitas gracias, Marta. Roberto. Sí, moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde a todos e a todas. Para o Grupo Municipal do BNG, pois evidentemente a modificación do Regulamento Orgánico Municipal do Pleno era e é pois algo urxente e tamén importante, non? E desde diferentes perspectivas, desde a perspectiva de poder mellorar a axilidade, a eficacia e eficiencia nos propios debates, desde a perspectiva de mellorar a participación directa da veciñanza, de afondar tamén no control, na transparencia e na xalidade na toma de decisións, a hora tamén de mellorar en recoñecemento social e político o traballo desenvolvido nestes plenos e tamén desde a perspectiva de mellorar o acceso á información. Tanto foi así que esta foi unha iniciativa do noso grupo no primeiro pleno deste mandato, onde formulamos esta demanda en forma de proposición, en concreto o 28 de agosto do 2015. Cando facíamos aquela proposta, ingenuamente, facíamola marcándonos como un ámbito temporal antes de rematar o ano 2015 para que puidera estar en vigor este novo regulamento. É evidente que eso non puido ser así e que finalmente, se todo vai ben, poderá entrar en funcionamento despois do verán de 2017. O articulado actual, o que está vixente a día de hoxe, pois contaba con cuestións moi avanzadas nalgúns aspectos para o seu tempo. Hai que ter en conta que era un regulamento que se aprobaba en decembro do ano 2007, hai 10 anos aproximadamente. Mais dunha década despois, pois teñen mudado moitas cousas e, sobre todo, a experiencia práctica ten demostrado que o actual regulamento pois é moi mellorável en bastantes aspectos. Para o BNG, con pequenos cambios, podíase conseguir máis axilidade, máis garantías democráticas, máis transparencia, máis participación, que en definitiva terían que sintetizarse nun mellor funcionamento do pleno e, por tanto, un mellor resultado para a veciñanza de Compostela. O resultado final, desde o noso punto de vista, quédase curto a respecto das nosas pretensións, mas entendemos que todos os grupos tivemos que facer cesións e que, obxectivamente, esta proposta de regulamento é moito mellor que anterior e que é positivo que unha reforma deste tipo se poida facer conxuntamente e maioritariamente por consenso. Polo que, pola banda do noso grupo, damos por ben empregado todo o tempo que se adicou a confección e a consensuar este regulamento, aínda que evidentemente se puido ter axilizado máis. Desde o noso punto de vista, hai tres cuestións importantes que se introducen neste regulamento, máis alá dos puntos concretos que acaba de comentar a concelleira. Por unha banda, introdúcese un número de iniciativas e uns tempos máis racionais, sobre todo pensando en escenarios de corporacións como a actual,
con máis grupos e tamén se introducen incluso novas figuras como pode ser a das interpelacións, que eu creo que poden axudar a ter debates máis áxiles, máis vivos e de maior interese. Clarifícanse, e isto non é unha cuestión menor, algúns puntos que daban pé a diferentes interpretacións e incluso a equívocos, como era o proceso das emendas e o debate das emendas en sesión plenaria, que temos vivido algunhas situacións un tanto pintorescas, non? Eu creo que eso formará parte do pasado, queda moito máis clarificado. E por outra parte, hai maiores garantías para os grupos de oposición en cuestións como, por exemplo, a que se aprobou de transformar as preguntas por escrito non contestadas automáticamente en preguntas para a súa resposta oral neste pleno. Con respecto ás emendas presentadas, decir que o Bloque Nacionalista Galego non está de acordo ca proposta do Partido Popular que se incorporou no ditame a respecto de suprimir a última quenda de intervención do alcalde. Nós creemos que non se debe abusar desa quenda, e é certo que en tempos pasados tense abusado e moito desa quenda. Eu teño que dicir que no caso de Agustín Hernández, cando foi alcalde, creo que nunca fixo emprego dela, e no actual alcalde creo que tampouco fai un uso abusivo da mesma. En calquera caso, creo que o alcalde da Corporación de Santiago ten que ter a potestade de poder intervir no final dos debates, se así o estima oportuno. Outra cousa é se se debe limitar máis menos os tempos ou como se debe formalizar, pero creo que non é correcto a súa eliminación. E por outra banda, entendendo a emenda plantexada polo Grupo Socialista, nos votamos a favor dela para que se pudiera incorporar para debate neste pleno, plantexanos algunha dúbida polo que nos absteremos na mesma. Coincidimos co Grupo Socialista, e o temos debatido aquí en moitas ocasións, desde a perspectiva de que se ten feito unha interpretación absolutamente restrictiva das emendas que se poden presentar aos orzamentos municipais, tan restrictiva que no tempo que levou de concelleiro, que son 6 anos, nunca, repito, nunca se chegou a tramitar unha emenda aos orzamentos, porque a interpretación que se realizaba, todas quedaban fora por cuestións de forma, e, por tanto, creo que o que sí que cabe facer é unha interpretación menos restrictiva. A proposta que fai o Grupo Socialista creo que entra dentro da legalidade vixente, que se podería incorporar. A propia intervención fai unha serie de consideracións de como se debería facer unha boa implementación no caso de que se aprobase. En calquera caso, nos plantexa algunha dúbida da operatividade e as consecuencias prácticas que podría ter, polo que, como digo, ímonos a abster nese caso. Por último, dúas cuestións que para mí son as fundamentais. Primeiro, o que está escrito é importante, pero máis importante do que está escrito é o que se fai. Digo isto por unha cuestión. O anterior regulamento tiene un artigo 114 que di que todos os anos hai que ter un debate do Estado do municipio. Levamos 6 anos sin el. Entón, non hai debate do Estado do municipio non porque tiveramos un mal regulamento, senón porque non se cumpriu o regulamento. O regulamento di que cando un grupo da oposición fai unha pregunta por escrito, o goberno ten 15 días para contestar. Se non se cumple, non é porque non haxa unha boa regulación, é porque non se cumple. Por lo tanto, eu creo que este regulamento é significativamente mellor, pero é importante que se cumpla. E segundo, creo que hai unha serie de cuestións pendentes, e aquí quero facer unha proposta a futuro, que son abordáveis. Algúas precisan de modificacións normativas de rango superior e, por lo tanto, quero facer aquí unha proposta, e é que o grupo de goberno, se o estima oportuno, nos poida plantexar en xunta de portavoces unha proposta para debatir aquí en pleno e poder facer unha declaración institucional conxunta de toda a corporación instando o goberno do Estado as modificacións legislativas que entre todos e todas estimemos oportunas. Eu vou poñer algún exemplo. O noso grupo solicitou que neste novo regulamento, no caso de que houbera unha persoa que por baixa de paternidade ou de maternidade non pudera estar no pleno, pudera ter un voto telemático, que non telepático, como escoitábamos onte no Congreso, telemático, algo que se acontece, por exemplo, no Parlamento de Galiza ou no Congreso dos Diputados. Pois ben, como ben apuntaba o señor secretario, eso non é posible porque hai unha norma de rango superior, que é a Lei de Bases, que non contempla iso. Pois eu creo que hai que modificar a Lei de Bases, e que a estas alturas da película non é normal que algo así non se poda facer en ninguna corporación municipal. Poño outro exemplo, pois a toma de posesión da acta dun concelleiro ou unha concelleira. Eu creo que non é normal
que non este tipificado un prazo máximo para tomar posesión da acta dun concelleiro ou dunha concelleira e que se poida vulnerar dese xeito a vontade popular expresada nas urnas e a correlación de forzas dunha corporación. Non me parece lóxico e creo que eso se debe modificar. Non me parece lóxico que siga vixente a aplicación dun artigo da Lei de Partidos que permite, pois, cando se acaba unha candidatura, a incorporación de concelleiros non electos. Eso era algo absolutamente excepcional, pensado como un mecanismo de loita antiterrorista e que non ten ningún sentido no ano 2017. Creo que eso tamén se debería modificar, non? E en calquera caso podría por máis exemplos. Nos non vamos facer agora mesmo cabalo de batalla ningún. Creo que sería bo que o Concello de Santiago, como capital de Galiza, tamén fora vanguarda propostas deste tipo e que como conxunto de corporación fixéramos chegar ao Goberno do Estado modificacións normativas que creo que son xustas e necesarias. E por último, unha de vontade política, non? Eu creo que hai cuestións a respecto da digitalización, onde este Concello está absolutamente atrasado e vive no Paleolítico Superior comparado con outras corporacións municipais, que serían moi útiles tamén po pleno, non? Desde unha carpeta digital única, desde outro tipo de cuestións, que son cuestións, desde o meu punto de vista, de vontade política como unha interpretación máis flexible o tema das emendas dos orzamentos ou outro tipo de cuestións, non? Por lo tanto, o noso voto, por suposto, vai ser afirmativo á modificación global deste regulamento e será positivo, a ver se agora non me lío, señor secretario, porque isto sí que agora é un pouco lioso, non? Será positivo a emenda plantexada por Compostela Aberta de derogación do artigo cambiado pola emenda da Comisión Informativa do Partido Popular a respecto da quenda e será de abstención a respecto da emenda tamén de Compostela Aberta de derogación da emenda aprobada en Comisión Informativa a proposta do Grupo Socialista. Moitas gracias. Perfecto, Rubén, parabéns. Non era fácil. Entendo eu. Eso chega. Paco, a quenda. Gracias, señor alcalde. Boa tarde, compañeras e compañeros de corporación. A mí, no primeiro que me gustaría sería pois agradecer e felicitar os técnicos que apoiaron todo o desenvolvemento ao longo de todos estes meses para acadar un texto que hoxe se presenta e tamén, de alguna maneira, pois, por en valor o esforzo que fixeron todos os grupos con representación nesta corporación para tentar de chegar a un acordo e un consenso que eu entendo que, os meus números, está ao redor do 99%, vale, con excepción de dúas emendas. O primeiro que me gustaría decir é o significado que para nós ten a modificación deste regulamento e que cando no seu momento se aproba a Lei de Medidas para a Modernización do Goberno Local, o certo é que se introduce un cambio moi importante no que é a estruturación, no que é o funcionamento dos concellos, que se entenden concellos pois de gran poboación, na que se inclúe Santiago de Compostela por ser capital do país, non? Nese sentido, o que se pretende é introducir unha especie de modelo pois de división de poderes, no que se lle dá unha gran forza, un gran reforzamento aos poderes executivos tanto do alcalde como da Xunta de Goberno e tamén, por outra banda, o que se fai é dar unha específica función, neste caso ao pleno, convertindo nunha especie de legislativo ou de asamblea que vai ter fundamentalmente dúas funcións, non? A función tanto de debate sobre as políticas da cidade como tamén controlar e fiscalizar a acción do Executivo, non? Non é gratuito, nese sentido, pois, por exemplo, que na enumeración de funcións do Pleno, a lei, nese título 10º, comeza por referirse precisamente, en primeiro lugar, ás funcións de control e de fiscalización dos órganos de goberno, seguido tamén por un instrumento de control, como sería, por exemplo, pois a moción de censura. Son as dúas primeiras que establezo, non? É certo que neste plantexamento de dualizar, non, o poder executivo e a asamblea de debate e de control existen algunhas incongruencias, é certo que se manteñen. Por exemplo, o pleno, pois, por lei, continúa presidido polo alcalde, o que non deixa de ser pois unha certa esquizofrenia no seguinte sentido, é dicir, por unha banda o alcalde é a cabeza do executivo,
Polo tanto, o órgano executivo que ten que ser controlado, pero tamén é o presidente do órgano que ten que controlar ao alcalde e a xunta de goberno. Pero o certo é que iso está na lei, e, polo tanto, iso non o podemos cambiar dende este pleno. É certo que tamén di que o pleno, a imaxe e semexanza das cámaras parlamentarias, sabe dotar dun regulamento, polo tanto, isto é unha competencia exclusiva do pleno que hoxe estamos facendo, aprobando un novo regulamento. E tamén plantexa que o pleno vai dispoñer de comisións. Eu entendo que as comisións, ademais, non soamente son comisións para o estudo, o informe ou consulta dos asuntos que veñen a pleno, senón que tamén son de seguimento da xestión do alcalde e do equipo de goberno, e nos entendemos que temos que empregar aínda máis ese instrumento de control que son as comisións a parte do pleno. É evidente, dende logo, que atopámonos cun novo regulamento que, dende logo, é perfectible. Nós tamén coincidimos en que é mellor que o anterior. O anterior levaba xa 10 anos de vixencia. Entendemos que non estaba cumprindo exactamente en toda a súa extensión con este papel que ten que facer o pleno de control e fiscalización da acción do Executivo, da acción do Goberno e, por outra banda, de debate das políticas importantes para a nosa cidade. Que supone ese sentido? Que achegas ten este regulamento? Foron xa comentadas polas dúas intervencións que me precederon, pero eu sinalaría, efectivamente, se incorpora unha interpelación tanto a Xunta do Goberno como a cada un dos membros do Goberno. Hai unha quenda de réplica nas preguntas orais. As preguntas escritas non contestadas en prazo vanse incorporar ao próximo pleno como preguntas orais, o que é un reforzamento do cumprimento e, polo tanto, do control sobre o Executivo. O pleno do debate do Estado do Concello, efectivamente, agora vai ser con periodicidade anual. Ninguén vai poder facer interpretación de que se pode facer 3 plenos de debate do Estado do Concello nun mesmo ano, e tamén hai que recoñecer que se facilita o trámite para a presentación de proposicións normativas ao pleno. Polo tanto, eu entendo que, por unha banda, se amplía e se insiste nas posibilidades de control do Goberno e, por outra banda, tamén se facilita a participación. Dentro dese 1% non que nos acadou consenso, eu quero, obviamente, facer referencia e defender a emenda que nos traemos a pleno. Ben, a nosa pretensión é modificar o artigo 100 para precisamente facilitar a participación non soamente dos representantes dos veciños e das veciñas neste pleno, que somos os concelleiros elixidos democráticamente por eles e por elas, senón tamén dos propios veciños e veciñas, é dicir, que podan facilitar esa participación, polo tanto, tamén unha maneira de orzamentos participativos. Tamén nos entendemos que adecuar ese regulamento á normativa vixente. Temos unha nova orde, a orde do 2014, que é a que precisamente permite que se estructure as contas por áreas de gasto. Nos entendemos que o que temos que facer é incorporalas, non? Hai que decir claramente que aceptar isto non vai supoñer que calquera emenda que se presenta vai ser automáticamente incorporada aos orzamentos. A emenda vai ser debatida no pleno, vai ser votada no pleno e será aceptada e, polo tanto, incorporada aos orzamentos, ou será rexeitada. Polo tanto, non é automático. Por outra banda, tamén quero dicir que non vai supoñer para nada impoñer un orzamento ao Goberno. O Goberno ten claramente 4 opcións para acadar a aprobación e a xestión do seu propio orzamento. Unha delas é xestionar o seu orzamento a través dunha prórroga en determinadas circunstancias. A outra é, tamén en determinadas circunstancias, ser aprobado o orzamento en Xunta de Goberno. A terceira é vencellar o orzamento a unha cuestión de confianza, cousa que tamén recolle a lei. E a cuarta, que non é recollida pola lei, pero que claramente é política, é acadar consenso para poder aprobar os orzamentos. Hai que dicir claramente que esta proposta do Partido Socialista, como moi ben indica neste caso un informe de intervención, claramente está dentro da lei, polo tanto forma parte do marco normativo, polo tanto non habería nese sentido ningún inconveniente do punto de vista legal para ser aprobada, e tamén non existe ningún informe desfavorable da oficina orzamentaria. Por iso nos mantivemos esta emenda ca intención de que aquí no debate do pleno consigamos convencer os grupos que non nos convencimos antes. Di, Marta. Que non pensaba que me querías decir algo. Que non nos convencimos durante os debates e elaboración e a redacción do regulamento.
Concretamente, voume referir agora a proposta que fixo na súa intervención o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Nos, dende logo, apoiamos esa proposta. Nos, además, apoiamos a proposta. Entendemos perfectamente que hoxe en día as medidas electrónicas e telemáticas permiten ese voto telemático en caso de baixas por paternidade e maternidade. Nos, dende logo, entendemos tamén que debe existir por lei, no regulamento debe existir exactamente un prazo para a toma de posesión dun concelleiro, como, por certo, existe para a toma de posesión do alcalde, existe un prazo concreto específico tamén para a toma de posesión dun concelleiro, porque a alternativa é solicitar un xuiz que interpreta a norma. Nos entendemos que debe estar incorporado na norma. Nos estamos totalmente de acordo, porque así defendimos no seu momento, ao longo duns meses, co tema dos concelleiros non electos. Efectivamente, foi claramente excepcional e dentro do marco da loita contra o terrorismo, concretamente o terrorismo de ETA. E despois nos engadiríamos alguna cuestión máis, como, por exemplo, a posibilidade de sustitución temporal dun concelleiro por motivo de investigacións judiciais ou incluso por unha baixa prolongada no tempo, ben sexa por enfermedade ou ben sexa por accidente. Moitas grazas. Gracias, Paco. Queres fixar a posición respecto a outra emenda ou para logo? O digo por como Paco fixo, vale. Agustín ou Alejandro. Sí, buenas tardes. Gracias, alcalde, concelleiras, concelleiros. Hace unas semanas en este pleno aludía yo a la maldición de Sísifo para ilustrar los frustrados procesos de adjudicación de casetas en la nave 5, ¿no? Pero tengo que reconocer que la maldición de Sísifo se ha proyectado también sobre los trabajos de reforma del reglamento, porque creo que han sido 10 reuniones efectivamente y más de un año, ¿no? En 10 ocasiones subía yo al Salón Verde con los papeles bien armados y volvía con los papeles desparramados, así durante año y medio. Se trae a pleno una reconsideración muy limitada del reglamento orgánico municipal. Pudo haberse sustanciado en 3 tardes y ha ocupado más de un año para elaborar una propuesta de alcance muy limitado que someter a este pleno. He de decir que ni una sola reunión se suspendió y ni una sola convocatoria de sucesiva reunión se distanció en el tiempo debido al Grupo Popular. En alguna ocasión se aplazaron los trabajos por alguna imposibilidad del señor Reyes o en alguna ocasión por alguna imposibilidad del señor Cela, y por supuesto me queda la duda de si la señora Lois hizo algún manejo a lo italiano del tempo de los trabajos de reforma. Este texto se ha tramitado como proyecto del Gobierno, lo cual es matizable a la vista del artículo 127 de la Ley de Bases de Régimen Local, pues es una iniciativa a la que en ningún caso podría oponerse la Junta de Gobierno. Es una iniciativa, la de la reforma, instada por la oposición, concretamente o primeramente por el BNG, posteriormente por el Partido Popular, pese a que el Gobierno la tramitó y la publicitó como propia. Y las mayores aportaciones proceden de la oposición y especialmente del Grupo Popular, aunque escuchando la atribución de aportaciones de la señora Lois, he dudado de si había acudido o no a todas las reuniones. Afortunadamente quedan ahí los mails. Los trabajos han sido unos trabajos muy dialécticos, de una dialéctica muy simple y unos trabajos muy contrapesados, porque a cada aportación del PP, bueno, pues se respondía con un legítimo recorte de tiempos de Compostela Berta. Incluso la participación de Compostela Berta ha sido una participación muy dialéctica y muy contrapesada también, pues por una parte la asesora, que ha hecho, hay que reconocerlo, un buen trabajo de sistematización y un buen trabajo de asesoramiento, se mostraba más firme en la defensa de los intereses del Gobierno, mientras que doña Marta pues jugaba un papel aparentemente más concesivo a las propuestas de la oposición. Por cierto, que sí quisiera reconocer la técnica conceptual utilizada por doña Marta para desbloquear algunos debates. Saben ustedes que doña Marta es muy dada a utilizar los diminutivos. En algunas ocasiones nos empantanábamos debatiendo sobre si había que dar un minuto más o un minuto menos. Aquello parecía como las discusiones de los americanos y los japoneses por un islote en la Segunda Guerra Mundial, y al final pues doña Marta terciaba y decía, bueno, non é un minuto, é un minutiño. Bueno, pues como era un minutiño, pues al final la cosa se desbloqueaba con más facilidad. En todo caso, quiero decir que ha tenido un buen tono que yo le reconozco, y veo pues que los enconos los reserva más para el Pleno y para el PP, porque en la comisión pues no tengo nada que reprochar a su tono. Decía que los trabajos han respondido a un esquema dialéctico sencillo. El PP ha aportado mejoras en los mecanismos de control y Compostela Berta ha aportado recortes de tiempo. Yo no voy a negar la necesidad de hacer más racional el tiempo de los plenos, pero puestos a ello creo que se ha perdido una oportunidad
Creo recordar que en una de las primeras reuniones Compostela Berta sugirió una fórmula de control del tiempo del Pleno basada en el principio de libertad dispositiva para elegir las iniciativas que a cada grupo le convinieran más. Yo creo que se podía haber trabajado en aquella fórmula, un límite global de tiempo conciliable con la mayor libertad de cada grupo para elegir la fórmula de participación en el Pleno. Sorprendentemente, y pese a que Compostela Berta y el Partido Popular coincidíamos en ese planteamiento, tal planteamiento no prosperó debido a que aquello no convencía al PSDG y al BNG. Es evidente que un reglamento orgánico debe concitar el consenso, pero también es cierto que el esfuerzo de consenso ha de ser inversamente proporcional a la representatividad de cada grupo. Al final, el planteamiento de los otros dos grupos, PSOE y BNG, prevaleció sobre la preferencia del grupo de gobierno, que en este punto hubiera contado con el apoyo del PP. Aunque no se trataba de un asunto crucial, creo que ustedes, señora Lois, han sido víctimas de su propio cordón sanitario. Curiosamente, también prevaleció un criterio poco comprensible de los dos grupos minoritarios de la oposición en relación a la creación de una iniciativa, ya digo, poco comprensible e inexplicable, que es la moción ordinaria. Tiene una lógica la moción ordinaria o la moción sobrevenida, pero no se explica bien ese tercer género que es la moción ordinaria, en que se distingue de la proposición. ¿Solo en el tiempo? Desde un punto de vista conceptual o de técnica normativa, es una iniciativa, ya digo, poco comprensible para cualquier persona que no haya participado en los debates y no haya escuchado los argumentos constitucionarios o sentimentales de los portavoces del PSOE y del BNG. La moción, como iniciativa de urgencia, tiene una lógica legal y política. Como iniciativa ordinaria es una réplica innecesaria de la proposición. Y finalmente cabe advertir un recorte de tiempos en las iniciativas que nos suscita alguna duda. Y sobre todo nos suscita una cierta contrariedad el intento de mantener ese turno privilegiado más propio del antiguo régimen que se reclama para el alcalde. Tras la modificación legislativa de hace algunos años, el Pleno está llamado a experimentar un proceso de parlamentarización, de alguna manera se ha referido a ello el señor Reyes, y desde ese punto de vista el alcalde, como expresión del Poder Ejecutivo local, no ha de tener una especie de derecho de pernada en los debates plenarios. En los plenos, el alcalde actúa o debe actuar como speaker, dirige los debates, y si quiere participar en los mismos, puede hacerlo en el turno de su grupo. También, lógicamente, podrá intervenir en cualquier momento para dirigir los debates, pero no puede reservarse un turno final de cierre, pues para hacer algún tipo de pontificación. Y esta no es una cuestión menor. Y, sobre todo, no resulta aceptable que se recorten los tiempos para el diálogo y se mantenga un tiempo para el monólogo. En cuanto a las mejoras, pues se mejoran los mecanismos de control y esto es lo relevante. Hay que mencionar la posibilidad de formular réplica en las preguntas orales o la posibilidad de repreguntar. Hay que mencionar la conversión en pregunta oral de las preguntas escritas que el Gobierno se resista a contestar en plazo. Hay que mencionar la introducción de la interpelación y hay que mencionar la posible agilización del trámite de la comparecencia. Fueron las primeras cuestiones que se aceptaron a instancia del Grupo Popular. Son mecanismos, también hay que decirlo, que el PSOE y el BNG les adeudaba a la ciudad, pues el actual reglamento es copia cercenada de otros reglamentos que sí incluyeron en su día, hace bastantes años, esos mecanismos de control. Aun bastando un acuerdo PP, PSOE y BNG, resulta bueno contar con la aceptación de Compostela Berta, puesto que solo un grupo irreversiblemente poco democrático podría oponerse a estos mecanismos de control, más necesarios ahora tras la reforma del régimen local que reforzó las competencias del alcalde y de su Junta de Gobierno. No olvidemos que la función de control contribuye a la mejora del gobierno de una ciudad. Concluyo, con independencia de que este reglamento orgánico municipal deje algo que desear, el RON es un cimiento de la democracia local y su mejora es una oportunidad para reivindicar la democracia representativa. Vivimos tiempos en los que se pretende deslegitimar la democracia representativa, sustituirla por artificios y estafas democráticas, y hay ejemplos bien cercanos y bien conocidos. Pero el mandato representativo sigue siendo la mejor fórmula para enfrentarse a los problemas de un mundo complejo, de un mundo incierto y de un mundo disgregado. Nada más. Moitas gracias. Alguén quere facer uso da segunda quenda? Vale. Bueno, vamos a pasar logo o debate antes previa a votación do regulamento das enmendas. Unha explicación un pouco debate dado hoxe en xunta de portavoces. Eu hoxe valoraba a posibilidade de retirada do texto base do regulamento orgánico dada a presencia de enmendas do que se entendía que era un texto pactado, non? E despois de máis dun ano de traballo, pero, bueno, valorando a situación, entendo que non podemos, de alguma maneira, paralizar determinadas cuestións positivas do regulamento e do traballo feito, e outro queda como acuse de recibo, así que
un pouco traducindo a explicación que deu Rubén, presentáronse dúas enmendas que foron incorporadas ao texto en comisión informativa, e a diferencia do que se viña facendo por indicación de Secretaría, o que toca ahora, o que lle tocou ao Grupo de Compostela Aberta, é presentar dúas enmendas para manter o texto original. Vale? E o que hai que posicionarse sobre manter o texto original sobre as dúas enmendas que presenta o Partido Popular. Fago a traducción porque quedou antes un pouco kafkiana, ainda que era absolutamente axustada. Sí. Unha Partido Popular e dúas o Partido Socialista sobre dous artigos, o 100.2 e 100.4, que non sei se vai a querer que se vote por separado, non? O digo porque nós temos como dúas enmendas de mantemento do texto original. Bueno, ahora mismo enmendas do PSOE non hai, ahora hai as do... Sí, sí. Así é, así é. Así é. E a maiores parece ser que hai outra enmenda, señor secretario, que é unha corrección de erros que hai que, polo menos, non sei se someter a votación ou non. Eu entendo que se asume por unanimidade. Se quer explicitar... Está falado cos grupos políticos que é un erro gramatical no artigo 80.7 que di, nos textos que nos manexamos, o ditamen vai no previsto na presente disposición e no non previsto na presente disposición, senón non ten sentido. Pero está falado, eso. Consideramos incorporado a nova dicción. Enténdese por unanimidade. Por unanimidade, esa que é unha corrección de erros. Esa por unanimidade, de acordo. Vale. Entonces pasaríamos, o procedimento ahora sería a votación das dúas enmendas de Compostela Aberta para manter o texto original, tanto ao cambio introducido polo PP como o cambio introducido polo Partido Socialista, e logo votar o texto definitivo unha vez debatidas as enmendas. Bueno, pues, imos dando pouco a pouco, non vayamos a liar. Entonces, nos non vamos a entrar en especial debate. Nos o que decimos, un pouco por fixar a posición, é que defendemos o texto pactado no seu momento, e ese é o motivo, non? Tanto a emenda do Partido Popular en respecto á eliminación da quenda de alcaldía, que foi reducida xa no texto base a 3 minutos, como unha emenda do Partido Socialista de modificación dos orzamentos, non? Entón, ese, máis alá de outro tipo de argumentos, o que nos defendemos con estas enmendas é que se hubo un traballo e se chegou un pacto, deturpar o pacto a través das enmendas non nos parece razonable despois de máis dun ano traballando, con toda a biografía que queiramos incorporar, non? Entón, empezaríamos pola emenda de Compostela Aberta a modificación introducida polo PP que para manter o texto original, é dicir, manter a quenda de alcaldía, non? Manter a quenda de alcaldía de 3 minutos. Bueno, sería votos a favor desa emenda presentada que afecta o artigo 73.6. Votos a favor, Compostela Aberta, PSOE e BNG. Votos en contra, PP. Entón, enténdese que o texto definitivo mantense o texto original, que rematado o debate inmediatamente antes do sometemento do asunto de votación, a presidencia poderá facer uso da palabra por un período máximo de 3 minutos para os efectos de puntualizar ou precisar a súa opinión sobre a cuestión debatida. E manteríase como figuraba no texto original. E a seguinte emenda é para manter tanto no artigo 100.2 como 100.4 o texto original respecto á emenda presentada polo Partido Socialista. Sí, que o texto original é o que se asistía no RON antigo, entre comillas, para chamarlo de alguna maneira, aí non se falou de... Entón sería votos a favor votos a favor da emenda de Compostela Aberta sobre o punto 100.2 e 100.4. Votos en contra. Abstencións. Moi ben. Quedaría logo incorporadas as dúas emendas. Cos votos a favor de Compostela Aberta, voto en contra do PSOE e abstencións de Partido Popular e BNG. Incorporaríase como emenda o ditame aprobado.
Que queda o texto. Era o dictame sin as emendas do PSOE. Eso está claro. Pero estamos... Queda o texto original que foi presentado a dictámenes. Antes do dictamen, sí. Entón, ahora sometaríamos a votación, a nosa posición evidentemente iba a ser positiva de todas, pero vamos a votar. Entendo que por unanimidade, entendo o regulamento orgánico. Aquí o que se suprimiu foi o artigo 52, quedaría o novo regulamento sen artigo 52 suprimido. Eso se iba, digo, para lembrar os membros. Entonces, no, pero estamos perfectamente orientados. Entonces votase en bloque o texto. Non fai falla ir artigo a artigo, perfecto. Pois en bloque. Votos a favor? Por unanimidade, entendemos. Unanimidade. Por unanimidade. Entonces quedaría aprobado o RON por unanimidade con esas. Bueno, despois de seguido. Pois nada. Nos parabenizamos por ter un novo regulamento que ahora habrá que someter a exposición pública, non? Somete a exposición pública 30 días hábiles, donde pode haber alegacións. Se non hai alegacións, esquecíanos, se non hai alegacións enténdese definitivamente aprobada, se indícase no informe de Secretaría. Se hubiera alegacións ten que resolverse e despois publicase definitivamente o texto do RON e ten que mandarse a Administración do Estado e da Xunta e unha vez que se mande, pasen 15 días, unha vez publicado, entraría en vigor. Moi ben. Moi ben. Bueno, pois pasaríamos agora ao punto 4 da orde do día, que é a aprobación inicial da modificación do regulamento do Consello Municipal de Saúde. Si fan defensa, non quero ser condicionante, pero hoxe en Xunta de Portavoces falábamos da necesidade de, dada a densidade do pleno, intentar sintetizar as intervencións. Non teño nada persoal contigo, Concha? Vale. Entón, Concha... Xa sei, moi boa tarde. Bueno, o Consello Municipal de Saúde é un órgano colexiado de participación comunitaria para consulta, asesoramento e seguimento das accións en materia de protección e promoción da saúde, así como da actividade sanitaria no ámbito municipal. Está formado, entre outros, por representantes veciñais, representantes de asociacións de pacientes, representantes de colexios profesionais do ámbito da saúde, a administración sanitaria, a xunta de persoal do CHUS e, por suposto, os representantes dos grupos políticos desta corporación. Como saben, o actual regulamento en vigor do Consello Municipal de Saúde data do ano 2000 e, por iso, desde que o constituímos e recuperamos o seu funcionamento en xaneiro de 2016, vimos traballando en actualizar o seu regulamento. Nas xuntanzas mantidas durante 2016 e 2017 fomos incorporando achegas e propostas dos actuais membros, sobre todo relativas a funcións, composicións e a organización e duración dos períodos de mandato deste Consello Municipal de Saúde. O resultado é o que hoxe aquí se presenta e que incorpora como elementos a destacar. Vou a destacar únicamente que se amplía a participación pasando de 11 vocais a 20, incorporando representantes da Universidade de Santiago de Compostela, representantes do Movemento Galego pola Saúde Mental, da Asociación Galega de Saúde Mental, da Asociación Galega de Médicos Especialistas en Atención Primaria, da Asociación Galega de Enfermería Familiar e Comunitaria, un representante do Foro Galego de Inmigración e un experto ou unha experta no ámbito da promoción para a saúde e envellecemento activo. Tamén este regulamento novo prevé a creación de comisións de traballo específicas para abordar de xeito máis concreto temáticas que son do seu ámbito competencial e acórdase modificar a periodicidade das xuntanzas de 6 meses a 4 meses, podendo ter 3 xuntanzas anuais, e o mandato previsto dos vocais terá unha duración de 4 anos, sin prexuicio de que poda haber modificacións ou ceses a proposta das organizacións que están representadas. Eu creo que estes son os cambios máis sustantivos, como deixar moi claro nas súas funcións que este é un Consello de Participación que ten por obxectivo canalizar e promover a participación da comunidade nas actividades de promoción e protección da saúde, en especial a educación para a saúde e envellecemento activo. Entonces, bueno, esta proposta foi efectivamente a que se presentou e someteu á Comisión Informativa e hoxe traes a este pleno para a aprobación inicial da modificación do regulamento e, a partir do mes de setembro, incorporar xa os seus novos membros ao traballo do Consello Municipal de Saúde. Moitas gracias, Concha. Rubén.
Sí, 10 segundos nada máis. O noso grupo vai votar favorablemente a este cambio e simplemente dicir unha cousa, que a noso que nos preocupa deste Consello de Participación, preocupanos do resto que se constitúan e se poñan en marcha, pero deste en concreto o que nos preocupa é que se valeire de algún xeito o seu contido. E nese sentido creo que é imprescindível, a ninguén se pode obligar a asistir, pero creo que neste caso é imprescindível unha presencia e participación por parte da xerencia do Chus e do Goberno galego polo tipo de temas a tratar. E nese sentido eu creo que esa é unha cuestión que é clave para o bo funcionamento e para a utilidade deste Consello. Gracias, Rubén. Mila. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todas e todos. Bueno, moi brevemente, para dicir que o noso grupo, dende logo, non vai facer debate desta cuestión. Só lembrar, como xa dixo a concelleira, que o 28 de setembro do ano 2000 o pleno deste Concello aprobaba o ata agora vixente regulamento do Consello Municipal de Saúde. Bueno, a verdade non parecía moi acaído que este texto, despois de 17 anos, non sufrira ninguna modificación. Por iso, o actual Consello Municipal de Saúde, do que formo parte, estimou necesario facer unha revisión e unha actualización daquel texto aprobado hai xa 17 anos, e por iso insisto que anunciamos o noso voto favorable, non faremos debate desto, a esta aprobación inicial do regulamento do Consello Municipal de Saúde, xa que se trata dun regulamento consensuado con todas e todos os compoñentes do citado Consello, onde, como decía a concelleira, non só estamos os representantes dos grupos municipais, sino tamén hai representación da Administración Sanitaria, dos colexios profesionais do ámbito de Ciencias da Saúde, da Xunta de Personal da área sanitaria, etc. E todos e cada un de nós podemos facer nas distintas reunións anteriores a este pleno as achegas e obxeccións que estimamos axeitadas. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable. Moitas gracias, Mila. María Corral, a súa canda. Sí, grazas, alcalde. Boa tarde aos membros da corporación. O noso voto vai ser favorable. Este grupo participou activamente na redacción do regulamento e recolléronse as nosas aportacións en contidos básicos do documento, como funcións do Consello, funcións dos órganos que o compoñen e composición deste órgano en xeral, así que o noso voto vai ser favorable. En relación á aprobación definitiva, pregolles que antes da súa aprobación corrixan o parágrafo 3º do apartado 8º do artigo 5. A Lei de Igualdade 7/2004 está derogada, hoxe está en vigor o Decreto Legislativo 2/2015 que recolle a legislación galega en materia de igualdade, polo tanto a referencia do regulamento debe facerse a normativa en vigor. Mais nada, grazas. Señor secretario, ao caso da intervención de María, o regulamento ten que ir a exposición pública? A aprobación inicial, si, é tamén reglamento orgánico. Podríamos xa facer esa actualización normativa agora antes de ir a exposición, porque senón... Perdoa, señora concelleira, me repite, por favor, o artigo, a modificación, es que non o teño. Bueno, collo e despois nota, se non lle importa. Falamos un minuto despois. É para incorporar como... É que collo a man, home, non? Entonces non... Gracias, moi ben. Aí está, vale. Pues, graciñas. Que teño outras notas, vale. Vale, graciñas. Vale, con esa corrección normativa entendo que por unanimidade quedaría aprobado inicialmente o Regulamento do Consello Municipal de Saúde e pasaríamos ao punto 5 da orde do día, que é unha proposición do Partido Popular para o condicionamento e mellora promoción das áreas fluviais de Chaián e Barciela. Agustín. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes. A verdade é que hoxe é 15 de suño, pero podía ser perfectamente para Santiago de Compostela o Día da Marmota, porque a razón desta proposición ven como consecuencia de que cando en moitos lugares do noso territorio, da nosa comunidade autónoma, nesta época da calor, pois as administracións comezan a adecuar as zonas de baño,
aquí seguimos reclamando o que se acordou, por certo, por unanimidade hai máis dun ano, cando o Pleno Municipal secundou unha iniciativa do noso grupo para que se tomaran medidas ao respecto da adecuación das zonas das áreas fluviais de Chaián e de Barciela situadas na ribeira do río Tambre. Daquela facíamos referencia a singularidades, a verdade que tamén a diferenza da situación en relación coas marxes correspondentes aos concellos veciños de Trazo e de Oroso, e pedíamos unha serie de medidas ao respecto de mellorar esas zonas que ostentan un valor ambiental claramente importante, que están situadas en un lugar de interese comunitario pertencente á Rede Natura e, bueno, a pesar de ese acordo unánime, a verdade é que, bueno, a falta de interese e o abandono que se aprecia nesas áreas hoxe mesmo, pois creo que reflicte claramente que, a pesar desa unanimidade no pleno, pois non se fixo o que se acordou. Nos solicitábamos, lembro rapidamente, na zona de Chaián, pois que se acondicionaran os sendeiros existentes, que se trataran a madeira da caseta de pescador e as das mesas aos bancos, que nestes momentos continúan deteriorándose sin acción ninguna. Non se arranxou a fonte, que continúa sin auga, non se repuxo o cartel informativo, non hai constancia de xestións coa Deputación para resolver o problema da seguridade viaria na estrada de acceso a ese lugar e non se colocaron proteccións viarias laterais nas zonas de desnivel no vial. No caso da área da Barciela, a situación é ainda peor. Estivemos o pasado martes cos veciños da Asociación de Veciños da Barciela trasladaron precisamente o seu malestar ao respecto desa situación, posto que, ademais de non facer nada, bueno, a verdade é que sí que fixeron que non saibamos un desbroce da zona de... Miro para o señor Peña, porque probablemente sería grazas a súa eficacia nos desbroces, pois fai uns días que desbrozaron na zona de Chaián. Pero, en todo caso, na zona da Barciela non somente non se realizou ninguna millora na zona de acceso, sino que varias mesas e bancos de uso público que recomendábamos arranxar naquela iniciativa desapareceron ao igual que os colectores de lixo. E os accesos ás pontes siguen con unha dificultade enorme para a accesibilidade das persoas con mobilidade reducida e a verdade é que nesta zona o único que dá a sensación que funciona é a fonte, iso sí, con auga suministrada desde o veciño concello de Oroso. Por iso, tendo en conta esa situación, tendo en conta a época na que entramos, pois facemos esta proposición que simplemente trata de instar ao correspondente órgano do Goberno Municipal a que coa maior brevidade proceda a adoptar as medidas necesarias para facer efectivo o acordo unánime exactamente acordado, valga a redundancia, no pleno do 16 de xuño de 2016 en relación coa conservación, acondicionamento, millora e promoción das áreas fluviais de Chaián e a Barciela na ribera do río Tambre. Moitas grazas e máis nada. Gracias a ti, Agustín. Rubén Cela, Goretti, a súa quenda. Ben, boa tarde. O grupo do Bloque Nacionalista Galego pois xa anuncio o voto favorável a esta proposta. Xa o fixeramos, como acaba de ser indicado xa polo portavoz do Partido Popular no seu momento. Parecenos importante todo o que se poida facer por justamente mellorar as condicións, o estado en que se encontran as áreas fluviais tanto de Chaián como da Barciela. De maneira especial, o que nos parece a nos máis relevante é o tema que ten que ver co descoñecemento por parte da poboación destas áreas e o seu uso, a súa divulgación, a súa sinalización, considerar tamén mellorar todo o que significa a accesibilidade, non tanto naquela discusión xa hai un ano falábamos pois melloras que non estábamos tan de acordo como a plataforma pro baño, así, os espazos naturais xa en sí o espazo, non? Xa é unha posta en valor importante para nós. O fundamental nesta cuestión é que teñan a debida sinalización, que se facilite que todo o público, que todo o mundo, independentemente das súas condicións, poidan acceder a elas e, desde logo, que se divulgue a súa existencia, porque continúan sendo, como xa falábamos naquel debate, pois auténticas descoñecidas para unha gran parte da poboación do Concello de Santiago de Compostela. Así que votaremos favorablemente. Moitas gracias, Goretti. Por parte do Partido Socialista, Gonzalo.
Boa tarde a todos, compañeros e compañeiras. A verdade, cando se fala aquí de desleixo e abandono, que son a tónica dominante, nós estivemos onte ali e realmente non é así, non? Sobre todo na zona do que estamos a falar de Challán, se estamos a falar da ribeira da zona de trazo, quizáis sí, aí hai máis abandono, a maleza é evidente, os elementos de xogo non están, o mellor esta proposición había que levala tamén ao pleno de trazo, non? Aquí realmente nos estivemos observando in situ a zona de Challán, e o que menos hai era como se comentaba antes, non? Está totalmente desbrozada, si que hai elementos que hai que arranxar, como ben di aquí, non vimos tanto abandono como realmente está comentando aquí o voceiro do Partido Popular, non? A caseta realmente está en bo estado, si que quizáis ten que ter un tratamento a madeira, pero realmente ese abandono total desta área recreativa non existe. O que sí que máis nos preocupa un pouco máis é a zona de Barciela, non? E sobre todo non nos preocupa ese maleza que en sí é ir se vai a desbrozar, me imagino, hai que chegar a un acordo de colaboración cos compañeiros do Partido Socialista dali que están gobernando en Oroso, sobre todo, que xa non lo comentaron, polo tema dos colectores de basura, e quizá iso que máis nos importa, que hai que estar a maior urxencia, é o estado no que se atopan as pontes, que están totalmente colapsadas. Aquí eu vou dar co concelleiro de Medio Ambiente para que o sepa, para que inste a maior brevidade a Xunta. Sabemos que os compañeiros da de Oroso tamén o fixeron, pero realmente está totalmente colapsado, pode causar grandes problemas. De aí a falar dese abandono que son a tónica dominante, non, nos estivemos paseando por ali, realmente os senderos podese pasear tranquilamente, está totalmente desbrozado. Falo sobre todo da zona de Challán. Si que outra serie de cousas que comentaba antes o voceiro Agustín Hernández, si que hai que repoñer, e agardemos que esta proposta non teña que vir para o vindeiro ano e non se faga nunhas clásicas como outras mocións que estamos aquí a presentar. Anuncio que o noso voto vai ser favorable. Gracias. Sanduro. Ben, gracias, señor alcalde, boas tardes a todos e a todas. Certo, como ben indica na súa proposición, estes espazos son lugares de interese comunitario, non son parques urbanos, polo que as actuacións sobre eles cumpre que señan mesuradas. Como, por exemplo, no desbroce. Eu comparto a súa opinión sobre a eficiencia do meu compañeiro Rafa Peña, pero neste caso foron os servizos de parques e xardíns o que atenderon ese espacio. E foron os que fixeron ese desbroce. E voulle explicar o porqué. Fixeron nese momento e non se fixo antes, porque, polo que vexo, no seu tempo de conselleiro de Medio Ambiente, non estivo moi atento aos temas de biodiversidade. Non pode ter o mesmo nivel de mantemento un parque urbano que un espazo natural, un espazo fluvial declarado lugar de interese comunitario. Son espazos botánicos naturais que teñen ciclos propios e nos que cumpre agardar, particularmente primavera, polo granado das plantas antes de poder facer un desbroce. Senón o único que facemos é eliminar plantas sin darlle a posibilidade de regenerarse, co cal perde todo o obxectivo a declaración de lugar de interese comunitario. Ben, dito isto, permítame que discrepe totalmente ca súa habitual visión apocalíptica no que se refira a calquer cousa relacionada con este goberno, tanto como responsable das áreas verdes como usuario habitual da zona. No referido a Challán, o mobiliario está nunhas condicións máis que aceptables, tanto as parrillas como os bancos, como as mesas de xadrez ou os dos tenis de mesa. A caseta, como ben saben, está cedida á Asociación Avenatoria e está nun nivel moi aceptable de conservación. Certo é que o cartel ten un metacrilato, o cartel informativo das especies da zona, ten un metacrilato dianteiro roto e xa está encargado para repoñelo. No que lle dou a razón, e non se acostumbre na situación da estrada dependente da Deputación. Efectivamente, é unha xestión que está pendente de desenvolver e así insistiremos diante da mesma. Sobre a área da Barciela, a situación no canto mobiliario é radicalmente distinta. No canto a conservación da biodiversidade, que sigue sendo unha zona privilexiada. Esta zona padece uns niveis de vandalismo que non se dan noutros espacios da cidade. De feito, teño aquí, se os queren consultar, os partes de traballo, por exemplo, dos meses de setembro, outubro, novembro e decembro do ano 2016, onde dan conta da continua aparición das mesas guindadas no río,
das lousas das parrillas roubadas, das propias parrillas ou as tapas de calqueira sumidoiro roubadas tamén, a bomba de agua repúxose 2 veces con un custo bastante importante e volveuse a roubar, etc. A decisión que adoptamos vindo a sangría dos cartos públicos que supuña isto, que até atopar algún elemento que fora suficientemente resistente ás accións vandálicas, pois non sustituílas. Neste momento, Parque Xardín está estudiando posibilidades de placas de formigón armado, que parece mentira que a estas alturas do século XXI teñamos que pensar neste tipo de medidas para evitar o vandalismo, pero aparte deso, insisto, gozan dun nivel de biodiversidade espectacular e gozan dunha excelente saúde. Coincido cos compañeros do PSOE, que me sorprende que no seu relato apocalíptico ausencia de algo que sí que detectamos na Barciela, que é a preocupante acumulación de ramallada e lama nas pontes do río Tambre, cegando os pasos de auga co risco de que nunha avenida este desborde. Como ben sabe, como foi conselleiro do ramo, eso é responsabilidade de Augas de Galicia e, como tal, demoslle traslado desde Medio Ambiente da situación para que adoten as medidas necesarias para limpalo. Eu insisto, convídolle a coñecer máis polo miúdo estes espazos e a desfrutalos porque de seguro mudará a súa opinión pouco ponderada, ao meu modo de ver, sobre os mesmos. Grazas. Gracias, Xan. Señor Agustín Hernández, algo que decir? A nosa posición vai a ser da abstención a proposición do Partido Popular. Señor secretario, se pasamos a votación. Votos a favor desta proposición do PP para condicionamento e mellora promoción das áreas fluviais de Challán e Barciela na Ribeira do Tambre. Votos a favor. PP, BNG, PSOE. Votos en contra. Abstencións. Por lo tanto, quedaría aprobada. Pasaríamos a proposición tamén do Partido Popular para realizar unha diagnose, plan de reparacións e mantemento dos muros e beirarrúas de Fontiñas. Teresa, a súa quenda. Buenas tardes. En Fontiñas, como todos saben, porque es una zona amplia de la ciudad y bien conocida, se resolvió la urbanización mediante plataformas horizontales, de tal forma que los edificios se asientan, en vez de asentarse como en el resto de las calles, adecuándose al perfil de la calle, se asientan unas plataformas horizontales creadas con muros de contención. Estos muros de contención son muros hechos de perpiaño, de granito, de gran tamaño, y fueron creados antes de la construcción de los edificios. Así se entregaron las parcelas y después los constructores hicieron dentro de ese espacio los edificios. Nosotros ya detectamos en 2015 que algunos de las manzanas tenían problemas de movimiento de los muros. De hecho, tuvimos que actuar en 2 manzanas y nos dimos cuenta que, bueno, la verdad es que actuamos porque los vecinos nos llamaron la atención sobre que se estaban separando, incluso alguna dovela de las entradas o los garajes que se estaba descolgando, y actuamos de urgencia, pero nos dimos cuenta que era un problema que podría repetirse en otros lugares de la ciudad. Bueno, como era mayo de 2015, pues ya no actuamos más. Este año hubo un desprendimiento bastante importante en la Rúa Moscova. Nos parece que, sin crear alarma, pero es un tema importante, porque nos parece que puede ocurrir en muchos más sitios. Entonces, lo que nosotros proponemos es que se haga un estudio, o bien por los técnicos de la propia casa, o bien por técnicos externos, que se haga un estudio. Es más, que incluso se instrumentalice si vemos algún lugar en los que pueda haber un pequeño movimiento, pues que se haga una instrumentación. Que tras ese estudio se haga un plan de actuación y sobre todo, algunas de las cosas que detectamos en la primera intervención que nosotros tuvimos que hacer era por problemas de drenaje. No todas las situaciones se han dado por problemas de drenaje, pero algunas. Entonces, es cierto que hay que darle una especial importancia al drenaje. Entonces, lo que nosotros proponemos es que se haga un plan, primero una diagnosis, bueno, lo que decimos en esto, primero un diagnóstico, después un plan para actuar. No nos parece una cosa de menor importancia porque el desprendimiento de un muro de esos, si hay alguien por la calle,
tiene unas consecuencias muy graves, o sea, son unas piedras de gran tamaño. Entonces, tuvimos la suerte de que la actuación, el desprendimiento que ocurrió de noche, pero entendemos que es una cosa urgente, no es una cosa de eso. Por eso reclamamos un poco el apoyo mayoritario, porque nos parece que es una cosa de importancia, nada más. Moitas gracias, Teresa. Goretti. Sí, eu tamén anuncio o voto favorável nesta ocasión a esta proposición do Partido Popular, estando de acordo coas cuestións que comentou agora Teresa e que se incorporan na moción, e tamén con algunha outra que eu quería acrecentar. O certo é que As Fontiñas é un barrio relativamente novo, con moitísima xente, mas con problemas moi importantes. Entre eles un dese dos muros, tamén o do pavimento. Certo que aí houve bastantes caídas nunha época en que se falaron en caídas en distintos lugares da cidade. É certo que as beiras rúas non están nas mellores condicións. É certo tamén que habería, xa o comentamos máis veces na Comisión de Queixas e Suxestións, que facer unha regulación dos pasos de peóns, porque a saída cara a Avenida de Lugo, isto parece unha avenida, ao final unha zona que debería de estar integrada perfectamente na cidade de outra maneira. Aí parece que se contempla esa Avenida de Lugo como unha circunvalación e un choque enorme. Hai unha velocidade de circulación excesiva e non hai todos os pasos de peóns necesarios, mesmo pasos para os que non habería que facer ningunha modificación na regulación de semáforos e que facilitarían moito a integración xustamente desta parte da cidade no seu conxunto máis próximo, que toda a zona xa dos Concheiros e da Rúa de San Pedro ou de Quiroga Palacios. Hai realmente problemas, pensamos que importantes, e pagaba a pena aproveitar esta cuestión para darlle unha volta a máis temas relacionados coa necesidade de mellorar algunhas destas cuestións no seu conxunto. Moitas gracias. Gonzalo. Boa tarde, pois obviamente anunciar o noso voto favorable, totalmente de acordo co que dixo aquí a compañeira Teresa Gutiérrez, neste caso todo o que sexa preservar a seguridade das veciñas e veciños, neste caso do barrio de Fontiñas, como non pode ser de outro xeito, o noso voto ten que ser adiante. O que non sabemos é se realmente se hai detectado algún caso ou máis en algún muro, neste caso que se acometa a maior das brevidades e que non aconteza o que ten acontecido o pasado inverno, neste caso no muro de Alameda, que unha vez desde decembro foron máis de 7 meses hasta que realmente foi reparado. E neste caso estamos falando de que hai unha gran poboación, entón volvo a incidir, se se ten detectado xa algunha anomalía en algúns dos muros existentes, que se empece xa para o seu arranxo. A máis, moitas gracias. Moitas gracias, Gonzalo. Jorge Duarte. Moi boas tardes a todos e a todas. O voto do noso grupo vai ser favorable porque na actualidade xa se iniciaron estes traballos. Comenzámonos especificamente sobre aqueles muros que teñen na súa parte superior zona sardinada, que é onde realmente temos máis problema de drenaxe. Por lo tanto, si imos facer esa diagnose, facer ese plan de mantemento, sobre todo plan mantemento e control, sobre todo aqueles que poden ter unha maior preocupación, que serían, como decía, os que teñen a parte de drenaxe superior. Con respecto ao mantemento de pavimentos e das condicións de accesibilidade no barrio, temos que informar que hai unha proposta de orzamentos participativos que ten unha dotación de 80.000 euros que permitirá facer unha reparación de todos aqueles puntos máis preocupantes para mellorar a pavimentación. Simultaneamente, no barrio funcionase a través do contrato de mantemento para esa reparación de pavimentos e eu querería destacar o traballo e a eficiencia de todos os servicios de mantemento e da empresa encargada para repoñer con gran diligencia e axilidade este muro, a caída deste muro e a reposición do mesmo. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable porque coincidimos en que é necesario un plan de mantemento e control, especialmente naqueles que teñen na parte superior unha zona sardinada e que tamén podemos contar ou informar xa que dentro do programa de orzamentos participativos haberá esa partida de 80.000 euros para a reposición e mellora das condicións dos pavimentos no barrio de Fontiñas. Algo que
Que engadir, Teresa? Enténdese, señor secretario, que queda aprobada a moción por unanimidade. Sí, unanimidade. E pasaríamos ao punto 7, que tamén é unha proposición do Partido Popular sobre a colaboración co cumprimento das decisións judiciais, o recoñecemento do papel das forzas de seguridade do Estado e a defensa e protección da propiedade privada. Señor Brunete, a súa quenda. Gracias, alcalde. Buenas tardes de nuevo. La usurpación de un inmueble en la ciudad histórica y la recuperación del mismo por la policía, siguiendo un mandato judicial, dio lugar entre el 30 de mayo y el 11 de junio al cuestionamiento del derecho de propiedad, al cuestionamiento de una resolución judicial y a un cuestionamiento del papel de la Policía Nacional. No vamos a recordar ya los episodios de ese cuestionamiento ni a los suscriptores del mismo. La ciudad debe pasar página y debe recuperar su pulso tranquilo. No vamos a volver sobre la valoración que cada grupo y cada responsable político han hecho de una resolución judicial, de la efectividad de la misma y de las minoritarias contestaciones a estas. Eso sí, para que las páginas de la ciudad no se vuelvan a emborronar y para que el pulso de la ciudad no se vuelva a alterar por el influjo de algunas posturas antisistema claramente minoritarias, conviene que esta corporación reconozca públicamente y claramente el derecho de propiedad de los vecinos, el derecho a la tutela judicial efectiva y a la separación de poderes y la meritoria función de la policía. Ahora lo que toca es conjurar el riesgo de que en la capital de Galicia se vuelvan a cuestionar estos tres pilares fundamentales de nuestra convivencia. Hoy lo que les proponemos es que reafirmemos consensuadamente el respeto por estos tres pilares. No imaginamos que en este pleno nadie pueda torcer el gesto ante esta propuesta. La propiedad privada, la propiedad de los ciudadanos. Más allá de la fundamentación filosófico-económica del derecho de propiedad o más allá de su reconocimiento constitucional indudable, el derecho de propiedad cuenta con un anclaje antropológico de siglos y siglos. Los ciudadanos no entenderían que se les negase el derecho a conformar y a mantener un patrimonio por lo general modesto, sin el riesgo de sufrir usurpaciones u ocupaciones y sin más limitaciones que las que se deriven de la Constitución o la ley. La separación de poderes y la tutela judicial efectiva. Todos entendemos la irrenunciable importancia del derecho a que, en caso de discrepancia sobre nuestras expectativas, alguien resuelva el conflicto desde una posición de independencia y en aplicación de una ley que es la expresión de la voluntad de una mayoría de ciudadanos. Y todos le entendemos la importancia de respetar las resoluciones independientes y sostenidas en la ley que ponen fin a cualquier discrepancia. La función de policía, fundamental para que los ciudadanos podamos disfrutar de nuestros derechos y libertades sin la ilegítima o violenta interferencia de terceros. Una función relevante y respetable, especialmente cuando se realiza para hacer efectivo un mandato judicial. Un oficio complicado el de la policía. Sabemos que todos los días se enfrentan a una casuística diversa para la que la ley, limitada a unos principios o declaraciones generales, no ha previsto de antemano soluciones particularizadas. Sabemos que han de ser, en cuestión de segundos, quienes han de decidir en una rápida concreción de aquellos principios generales la mejor y más prudente solución para tantos casos particulares y diversos. Y sabemos también que la función de policía no es solo la de contestar las conductas ilícitas o delictivas. Sabemos también que ejercen la prevención invisible, la mediación más humana y sabemos que favorecen la integración social de aquellas personas que corren el riesgo de verse excluidas. Y sabemos que si la fatalidad sobreviene, como sucedió hace no mucho tiempo, la Policía Nacional baja las vías del tren o se adentra en las aguas del Orzán. Se dice que el Estado deposita en cada uno de los miembros de la policía un enorme poder. Lo que no se dice tan a menudo, y yo sí quiero subrayarlo, es que los ciudadanos depositamos en ellos una enorme confianza que hoy nosotros reafirmamos. En fin, les proponemos la reafirmación de un acuerdo sobre lo fundamental referido a la necesidad de mantener la protección de la propiedad privada, de respetar las decisiones judiciales y, por supuesto, de reconocer el trabajo de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Un acuerdo que la sociedad española, la sociedad gallega y la sociedad compostelana han venido suscribiendo desde 1978 en el día a día de nuestra vida cotidiana. Sería inimaginable, ciertamente inimaginable, que hubiera espacio en este pleno para el desacuerdo. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, Alejandro. Rubén Cela, a súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde.
Para o Grupo Municipal do BNG pois é imposible de descontextualizar a proposta de resolución da proposición que hoxe trae a debate deste pleno o Partido Popular do que ten que ver cos acontecementos das últimas semanas. E desde ese punto de vista o Bloque Nacionalista Galega quixera fixar hoxe claramente a nosa posición, non só con respecto á proposición que hoxe trae a debate o Partido Popular, senón sobre todo o que rodeou e rodea o despexo do Centro Social Escarnio e Maldicer. En primeiro lugar, queremos decir que o noso grupo se reafirma na valoración realizada no seu día a respecto de que no despexo deste colectivo, do local que viñan ocupando desde había 3 anos na Algalia, cometéronse, o noso entender, varios erros. O primeiro deles foi non esgotar, porque malamente se pode esgotar algo que nin se inicia, as vías de diálogo para poder proceder a unha solución non conflictiva. O segundo, a non comunicación por parte da Delegación do Goberno ao propio Concello de Santiago de que se ia producir ese despexo e o dispositivo que se iba a empregar. Con independencia de que iso sexa perceptivo ou non, entra dentro da normalidade da lóxica colaboración interinstitucional. Incluso, de facerse con tempo suficiente, se podería ter explorado unha interlocución por parte do propio Concello con ese colectivo, prevendo, como era previsível, que un despexo destas características tivera unhas características e unhas consecuencias diferentes a outros. Con total seguridade, se os mesmos feitos acontecesen mañá na cidade de Ourense, non me cabe a menor dúbida de que o alcalde tería o coñecemento do dispositivo antes de se realizar. En terceiro lugar, creemos que o dispositivo empregado foi exagerado e o tapiado empregado a todas luces inapropiado para un inmóvel catalogado dun casco histórico que é patrimonio da humanidade e está rexido por un estrito plan especial do casco histórico. Desde o Grupo Municipal do BNG tamén nos reafirmamos na nosa valoración do acontecido na manifestación que se produciu esa mesma tarde do despexo. Lamentamos e condenamos actitudes violentas de persoas ailladas e danos producidos en mobiliario urbano no marco dunha manifestación onde moitas veciñas e veciños asistiron con vontade de participar de xeito pacífico nun acto de repulsa do acontecido esa mesma mañá e en solidariedade con un colectivo social e a labor que viña desenvolvendo. Igualmente denunciamos unha actuación policial que desde o noso punto de vista foi desmedida e claramente desproporcionada na que se empregaron materiais de antidisturbios especialmente perigosos nun contorno como da zona bella de Santiago e nese sentido quero lembrar que en febreiro do ano 2013 o Grupo Municipal do BNG trouxo a debate deste pleno unha moción precisamente para reclamar a eliminación das balas de goma por parte das forzas e corpos de seguridade nas movilizacións cidadás. A Policía Española é das poucas na Unión Europea que a siga a empregar. E non o decimos agora, nin o decimos por capricho. Levámoslo dicindo moitos anos porque está demostrado que proxectís de goma dun peso de 90 gramos e capaces de alcanzar velocidades de máis de 200 metros por segundo, é dicir, para que todos nos fagamos unha idea, máis de 720 km por hora, poden causar danos permanentes nos órganos vitais ou seren dificilmente controláveis os disparos porque polas súas características non seguen unha trayectoria definida e prefixada e moitos menos nun entorno de rúas estreitas como as da zona bella de Compostela onde poden rebotar ata en varias ocasións e acabar dándolle a calquera persoa en calquera parte do corpo, incluídos ollos ou ouvidos. E doulles un dato para a reflexión. No Estado español, desde 1990 ata agora, máis de 25 persoas perderon un ollo a causa destas balas de plástico. Cando trouxemos esa moción, o Partido Popular votou en contra e, afortunadamente, o Parlamento Europeo, máis sensível a este tipo de cousas, ten instado os países membros da Unión Europea a prohibir ese tipo de armas contra a poboación civil. Desgraciadamente, o Estado español fai caso omiso. Por último, o Grupo Municipal do BNG tamén se reafirma a respecto da valoración da manifestación producido pasado sábado. Foi unha manifestación onde o comportamento das e dos manifestantes foi pacífico, como así o teñen recoñecido desde instancias policiais. En ningún momento houve ningún tipo de agresión, nin estragos, nin provocación de incidentes. O máximo que se chegaron as persoas ali presentes foi a realización dunha resistencia pacífica mediante unha sentada. O uso da forza, novamente desde o noso punto de vista desproporcionada, veu da parte dos corpos e forzas de seguridade que mereceu mesmo a reprobación do Colexio de Xornalistas por dificultar o traballo de profesionais de medios de comunicación. Hoxe, os medios de comunicación fanse eco da intención de sancionar a 116 persoas das que participaron nesa manifestación
con multas de ata 30.000 euros a través da tramitación aproximadamente de 400 propostas de sanción. Isto é así grazas á Lei Mordaza do Partido Popular. E aquí vanme permitir que faga unha paréntese. Isto vaise facer porque a Lei Mordaza non está derrogada. E non está derrogada porque os grupos da esquerda no Congreso dos Diputados non lles deu a gana de derrogala. E nese sentido, gostaríame dicir que está moi ben tentar censurar a un goberno claramente censurável, pero estaría moito mellor que censuraran leis absolutamente inxustas como a reforma laboral, a LOMCE ou a propia Lei Mordaza. Unha mágoa que non se atopara a tempo ou non se tivera vontade política de facelo ata agora. Desde o BNG creemos que é hora de tomar nota dos erros cometidos na xestión deste conflito, aprender deles e marcar un claro punto de inflexión. Se algo demostraron estas semanas é que a criminalización indiscriminada de todas as persoas que participaron destas movilizacións ou apoiaron este colectivo, que a crispación e alarma social e a creación dun clima de medo non xustificado, que a instrumentalización política deste conflito e que a intencionada utilización de institucións por parte de organizacións políticas, lonxe de axudar a solventar pacíficamente este conflito, o que teñen feito é agrandalo. E vanme permitir que nese sentido teña que facer referencia o papel xogado tamén desde a delegación do Goberno en todo isto. En primeiro lugar, unha persoa que ostenta un cargo coas atribucións do señor Villanueva non debería facer declaracións públicas como había profesionais da manifestación, tal e como dixo na radio pública deste país. Supoño que para o señor Villanueva a maioría da militancia do BNG somos manifestantes profesionais porque manifestámonos moito e, por desgracia, motivos teríamos de sobra para manifestarnos moito máis. E, en segundo lugar, creemos que a delegación do Goberno, mentras siga a existir, deberá representar o Goberno, que é diferente que representar o grupo político que sustenta o goberno. E durante estas semanas, desde o noso punto de vista, non sempre foi así. Remato. Santiago foi, é e seguirá a ser unha cidade segura, tranquila e pacífica. Santiago foi, é e seguirá a ser unha cidade plural, diversa, tolerante e sempre respetuosa ca liberdade de expresión e co dereito de reunión e manifestación. E Santiago tivo, ten e terá colectivos que dun xeito ou do outro quixeran chamar a atención sobre a especulación inmobiliaria, sobre a situación de determinado tipo de inmóveis e sobre actividades socioculturais autoxestionadas. Iso nunca foi un problema grave de convivencia nesta cidade, nin cremos que o teña que ser a futuro. O que sí que creemos é que neste conflito se deberá marcar un claro punto de inflexión. Creemos que o Concello de Santiago debe pôr a disposición das e dos membros dese colectivo, como ten feito con moitos outros colectivos sociais e culturais, espazos públicos para, se os estiman oportuno e o ben pertinente, poidan seguir desenvolvendo a súa actividade social e cultural, e creemos que este tema debería deixarse de empregar como arma política, porque desa dialéctica é posible que haxe algún partido político que saia gañando. Agora ben, o que é seguro é que quen sae perdendo é todo Santiago. Moitas grazas. Gracias, Rubén. Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Pois, efectivamente, esta proposición do Partido Popular e os seus puntos de acordo non se poden desligar pois do que aconteceu nas últimas 2 semanas. Ademais, así fai referencia en parte na súa exposición de motivos. Ben, o certo que atopámonos cunha propiedade privada na Algalia, en Santiago de Compostela, que dende o 1957 ao 2011 o grupo Cantigas e Agarimos pois estivo desenvolvendo a súa actividade cultural pagando un aluguer todos os meses, ata que muda o tema dos alugueres de renta antiga e, polo tanto, Cantigas e Agarimos pois busca outro local onde desenvolverse. A partir do 2014 pois o grupo Escarnio e Maldicer, por certo, o nome dunha cantiga de Alfonso X Sabio, pois ocupa ese espazo. O primeiro que nos queremos decir é que cultura, incluso aquela cultura que os mesmos productores desa cultura pois podan entender que é cultura alternativa, incluso esa cultura alternativa non se identifica con ocupación. É dicir, non é necesario para ninguna manifestación cultural a ocupación ilexítima dunha propiedade nin privada nin pública. O que hai que decir é que, neste caso, Compostela Aberta pois tivo 2 anos de coñecemento desta situación na cidade, porque toma posesión en xullo de 2015, e, dende logo, tivo tempo para propoñerlle a este grupo cultural, Escarnio e Maldicer, a posibilidade de desenvolver o seu proxecto cultural
nun dos contenedores culturais que temos na nosa cidade. Por lo tanto, nese sentido, si había que chegar a algún tipo de acordo ou algún tipo de diálogo, se chegou tarde. Cando as unidades de intervención policial desaloxan o martes 5, o martes 30 de maio, desaloxan a este proxecto cultural desa propiedade privada, o fan seguindo as instruccións dun auto xudicial. Teño que decir que naquel momento as declaracións de dous concelleiros do Goberno de Compostela Berta e mesmo do alcalde pois foron unhas declaracións claramente inoportunas e claramente desafortunadas. Eu non vou decir para nada porque penso que non se pode facer esa vinculación, esa relación, que os feitos da manifestación da tarde, a rotura dos bens mobles do mobiliario urbano e cos 6 policías feridos, pois fora consecuencia desas declaracións, eso sería probablemente unha exageración, pero dende logo as declaracións foron inoportunas e desafortunadas e as teño aquí o meu carón. Tamén teño que decir que, aínda que as unidades de intervención policial están na comisaría e que, ademais, cando reciben o auto do xuiz, nin tan sequera teñen por que comunicalo á delegación de goberno, polo tanto, eu non sei se a delegación do goberno tiña coñecemento dese desaloxo, pero sí teño que decir públicamente que se a delegación de goberno tiña coñecemento dese desaloxo, aínda que non sexa preceptivo, tería que terlo comunicado o alcalde de Santiago de Compostela por un mero problema de respeto institucional. Con respecto aos acontecementos que se producen o martes na manifestación, teño que decir que a Policía é autoridade pública e, polo tanto, teñen presunción de veracidade. Polo tanto, en principio, se alguén entende que a actuación policial naquel momento foi desproporcionada ou se separou do protocolo que se sigue nesas circunstancias, pois o que hai que facer é presentar as probas ao respecto. E, en todo caso, se existen esas probas, pois se está tardando en presentalas diante dunha fiscalía para que se abra un proceso de investigación e se coñeza realmente que o que aconteceu. Mentres tanto, a presunción de veracidade é dos corpos e forzas de seguridade do Estado. Con respecto á manifestación do sábado, teño tamén que facer dous comentarios. O primeiro é que hai que recoñecer que neste caso o Partido Popular lle deu unha cobertura informativa, o digo entre comillas, verdadeiramente importante. É dicir, aínda non se sabía se iba a producir esa manifestación, pero prácticamente cada día houve declaracións de responsables do Partido Popular, non soamente de concelleiros do Grupo Municipal, e a verdade é que se fixo casi, permítame tamén as comillas, un efecto chamada. Ou se pudo facer un efecto chamada. A mí o que me gustaría sería que cando exista unha convocatoria de manifestación en defensa da sanidade pública ou da educación pública, tamén os responsables do Partido Popular durante a semana previa a esa manifestación pois poñan todos os medios en portada precisamente esas manifestacións, porque a verdade é que é complicado ter outro tipo de publicidade que poida competir ca que eles fixeron. Tamén teño que dicir moi claro que eu non vou dicir que esas declaracións de diferentes responsables do Partido Popular votaran gasolina ou lume. Iso non é certo. Pero sí entendo que o Partido Popular durante esa semana xogou co lume. Iso sí que o entendo. E teño que facer unha referencia moi puntual a unha cuestión que ten que ver co subdelegado do Goberno. E que a reunión que tivo, neste caso, co voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular. E non vou criticar ao vocero do Grupo Municipal do Partido Popular. Eu non vou criticar que o vocero lle pedir unha entrevista ao subdelegado do Goberno. Iso non o vou criticar. O que si vou criticar, e xa o fixen públicamente, é ao subdelegado do Goberno. Porque o subdelegado do Goberno tivo tamén nese caso unha falta de respeto institucional, porque o primeiro que teria que ter feito era reunirse, chamar ao alcalde. Se o alcalde non se quere reunir con el, esa era outra cuestión, pero chamalo. En calqueira caso, se entendía que se tiña que reunir con máis grupos da corporación ou co resto da corporación, non somente co alcalde, debería terse reunido con todos os grupos. Porque é unha cuestión moi clara, é o subdelegado do Goberno de España, non é o subdelegado do Partido Popular de Galicia. Por lo tanto, nese sentido, eu entendo que o subdelegado non estivo á altura do seu cargo.
E por último, gustaríame decir que Santiago é unha cidade que está clarísimamente moi acostumbrada ás manifestacións. Lóxicamente, somos a capital de Galicia, somos a sede das institucións e, polo tanto, é lóxico que colectivos de toda Galicia veñan a Santiago de Compostela pois a manifestar e a expresar a defensa dos seus dereitos ou as súas inquedanzas. O que lle pedimos, do mesmo xito que nos asumimos e acollemos a todas as persoas en todas as condicións, o que se lle pide a todos tamén é respeto á cidade, respeto aos veciños e as veciñas e respeto ao mobiliario urbano da cidade. Porque nós o que temos moi claro é que a violencia nunca vai resolver ningún problema, o que fai é crear moitos problemas e, ademais, crealos moi serios. Gustaríame tamén, pois supoño que na intervención, na segunda intervención do voceiro do Partido Popular, pois nos dirán se aceptan a nosa emenda de adición ou non. Moitas grazas. Marta Lois. Sí, boa tarde de novo. Ben, señor Brunete, o Goberno de Compostela non ten ningún problema coas resolucións judiciais, coas forzas de seguridade do Estado, nin tampouco ten ningún problema coa propiedade privada. O que acontece é que vostedes están instalados no discurso de todo vale, pero a realidade na que vivimos, os veciños e as veciñas deste concello, non é a que vostedes quixeron debuxar. Compostela é unha cidade tranquila, algo que xa repetiron tamén os compañeiros da corporación. Compostela ten un concello pacífico no que vivimos, convivimos en paz, en a que damos a benvida a milleiros de persoas que cada ano nos visitan e marchan coa verdadeira sensación de que esta é unha cidade especial, singular, unha cidade patrimonio da humanidade, onde convivimos persoas diversas, diferentes, sen problemas e en paz. Vostedes tiveron unha actitude irresponsable e desleal coa cidade dende o primeiro momento, señor Brunete. Mentres dende as súas palestras avivaban o conflicto, buscaban xerar conflictos en realidade artificiosos, tamén se reunían coa delegación de goberno na Coruña. Nós, o Goberno de Compostela Aberto, de xeito responsable e sen sobreactuacións que poideran facer máis complexa a situación, dedicámonos a traballar para que a situación non empeorase, como finalmente pudemos ver na manifestación do sábado. Cando sí, señor Brunete, non houbo grandes disturbios, nin queima de contedores, nin danos no mobiliario urbano, nin cristais rotos, nin grandes detencións como vostedes estiveron dicindo toda a semana que ia suceder, como se tiveran unha especie de bola de cristal para predicir o futuro en Compostela. Non estarán vostedes confundindo a realidade co desexo, señor Brunete? A propiedade privada é un dereito que non cuestionamos neste caso. O que sí defendemos e queremos para a nosa cidade son edificios cuidados, edificios cheos de vida, de familias, de asociacións veciñais, de asociacións culturais, e non edificios baleiros que rematen tapiados en ter en conta o seu valor patrimonial. Dende este Goberno municipal defenderemos sempre o diálogo como a mellor vía para a resolución de conflictos. Neste sentido, a ocupación do edificio da Algalia, compre recordar, non se fixo baixo o noso mandato. E o que podemos constatar cando chegamos ao Concello foi que non había problemas de convivencia nin coa veciñanza, nin co pequeno comercio, e que en varias ocasións a propia veciñanza manifestouse a favor de ter un espazo na contorna que dotara de actividade cultural ao barrio sen ningún tipo de conflicto. Tense que preguntar, señor Brunete, por que cando se levou a cabo a ocupación deste edificio emblemático da cidade no ano 2014 baixo o goberno do Partido Popular, o seu partido, non se puxeron en marcha canles de comunicación entre a Asociación Cultural e a empresa propietaria do inmoble. A actuación dun goberno responsable tería conseguido non ter chegado a esta situación na que a cidade, como ben saben, sen que se tivera informado nin a Policía Local nin ao propio Goberno, se enchese de unidades de intervención policial para facer un desaloxo dunha asociación pacífica. Preguntouse vostede ou lles preguntou ás súas compañeiras e compañeiros por que cando gobernaban non tomaron ningunha decisión ante a ocupación? Sería importante saber por que non se fixo nada daquela. Creemos que é responsabilidade de todas as persoas que formamos esta corporación municipal non avivar lumes, non crear polémicas innecesarias que só axudan a crispar máis o ambiente e a infundir medos na cidadanía que nada teñen que ver coa realidade.
Como xa lle dixemos noutras ocasións, Compostela Aberta e o seu grupo do Partido Popular temos visións moi diferentes, moi opostas sobre como gobernar este municipio, como gobernar Compostela. E este é un dos momentos nos que nos apostamos polo diálogo e a calma e vostedes por crear alarma e crear unha realidade paralela. Creo que con estas últimas tomas de posición políticas se están saindo do propio taboleiro político, sobre todo apuntándose á deslealdade dos principios básicos da institucionalidade e tamén porque son recurrentes os seus pseudomovementos políticos con carácter centrífugo que pouco a pouco os convirte en partido residual na cidade. Por todo o exposto, votamos en contra da súa proposición. Grazas. Moitas gracias, Marta. Alejandro, segunda quenda, se podes clarificar o da emenda do PSOE, se acepta ou non. Digo logo para o sentido de voto. Segunda quenda. La enmienda del PSOE, obviamente, no, porque la enmienda del PSOE, lógicamente, parece apuntar, ¿no?, a una cierta legitimación de la ocupación o que no había en la ciudad de Santiago alternativas culturales. Pero comienzo por el PSOE. Nos reprochaba el señor Reyes el haber realizado un efecto llamada, sí, claro, efectivamente, un efecto llamada a la responsabilidad y un efecto llamada a la solidaridad con la policía, sobre todo con los policías heridos. Yo lamento que la actitud del Partido Socialista en esta crisis haya sido una actitud, tengo que decirlo, manifiestamente cobarde. Señor Reyes, quiero decirle además algo. Nosotros efectivamente fuimos a ver al subdelegado. Oiga, solo faltaba que no pudiéramos pedir una cita con el subdelegado y que no nos recibiera. Usted pudo haber venido en el coche del señor Hernández, cabíamos nosotros y todo el Grupo Socialista, es de 5 plazas. Podían haber venido. Señora Lois, aún tienen más que decir, ¿no? En una intervención, en fin, sin aristas, sin alusiones, sin vocativos, les ofrecimos pasar página, pero ustedes prefieren seguir emborronando los anales de la corporación. Pues bien, en nombre de una mayoría de ciudadanos, de una mayoría de votantes del PP, de exvotantes del PP, perdimos muchos, es cierto, en los últimos años, de votantes de Ciudadanos, de votantes del PSOE, de abstencionistas, en nombre de una gran mayoría de ciudadanos, nos vemos obligados a recordarle algo, ¿no? Nos vemos obligados a recordarles que es impropio de un alcalde y de un gobierno municipal hacer un llamamiento a una manifestación que, por no haber sido comunicada, por no identificar a un responsable ni anunciar un recorrido, era indiciaria de poder generar problemas. Es impropio de un alcalde y de un gobierno municipal encender los ánimos de los manifestantes del 30 de mayo, al cuestionar la resolución judicial, al criminalizar a la policía o al justificar la práctica de la ocupación inmobiliaria, y a los comunicados, a las redes sociales y a las manifestaciones públicas me remito. Es impropio de un alcalde o de su equipo sostener que hubo un desalojo violento. No, alcalde, no hubo ningún desalojo violento. Y es impropio de un alcalde o de su equipo sostener que la policía actuó con nocturnidad. Con nocturnidad actúan quienes cometen delitos. La policía actúa con prudencia. Y, por cierto, a las 7 de la mañana ya amanece en el mes de junio, que con ustedes en el gobierno no es poco. Es impropio de un alcalde o de su equipo reclamar que se le informe de una actuación ajena a sus competencias y que, como suele ser habitual en estos casos, posiblemente exigirá reserva. No le interesa al señor alcalde la mayor parte de los asuntos de competencia municipal y pretende inmiscuirse en aquellos que no son de su competencia. Es impropio de un alcalde creer que puede restringir el derecho de paso a un juez o a la Policía Nacional al casco histórico. Sobre el término municipal de Santiago ejercen competencias administraciones diversas y no tienen por qué informarse de todo lo que hacen. Es impropio de un alcalde y de un portavoz del Grupo Socialista mínimamente responsable reprocharle al delegado del Gobierno que no le informara al alcalde del operativo, sin interesarse antes sobre si esa reserva venía impuesta por un juez. En tal caso, ¿se atreverían ustedes a increpar al juez? Es impropio de un alcalde decir que, de haber tenido conocimiento de la resolución judicial, hubiera interferido en su mandato y hubiera abierto un proceso de mediación y de diálogo. Ha de saber que la mediación la ha de aceptar el propietario y el propietario eligió la vía de un juez serio e independiente y no la vía de un mediador parcial. Y ha de saber que, tratándose de un delito, no cabe la mediación. La comisión de un delito de usurpación de la propiedad de un vecino no constituye un supuesto de hecho negociable.
No cabe el principio dispositivo. Negociar sobre lo prohibido, negociar sobre la ocupación de la propiedad de un vecino, supone un riesgo para nuestro sistema de convivencia. Es impropio de un alcalde saltarse la separación de poderes y decir que no avala una resolución judicial. ¿Quién es usted para avalar o no avalar una resolución judicial? Aunque la palabra alcalde etimológicamente procede del árabe alcade, que significaba el juez, en un Estado de Derecho un alcalde no enmienda el papel de un juez. Eso es propio de estados totalitarios. Es impropio de un alcalde justificar o restar importancia a un delito de usurpación de la propiedad de un vecino por el mero hecho de que no se hubieran generado problemas de convivencia en el barrio. No, coño, pero al vecino le liberaron la propiedad. Es impropio de un alcalde justificar o restar importancia a un delito de usurpación de la propiedad de un vecino, camuflando la usurpación en un proyecto tan cultural como beber cerveza o hacer tatuajes por 8 euros. Es impropio de un alcalde equiparar el proporcionado uso legítimo de la fuerza defensiva de la policía con la violencia primaria, desatada y peligrosísima de unos manifestantes, no todos, pero algunos, que portaban palos, botellas y líquidos inflamables. Es impropio de un alcalde desentenderse del operativo que era necesario desplegar conjuntamente entre la Policía Local y la Policía Nacional a fin de minimizar los riesgos de la segunda manifestación. Tuvo que ser, sí, el PP quien cubriera el vacío de responsabilidad que ustedes protagonizaron y quien expresara la preocupación de los ciudadanos ante un riesgo de réplica de los primeros incidentes. Y es impropio, ya voy concluyendo, de un alcalde negar una palabra de cariño a los policías heridos. Tuvo que ser el Partido Popular quien trasladase ese cariño al Cuerpo Nacional de Policía. Ojalá, señor alcalde, este proceso le haya servido para madurar, pero lo visto tenemos dudas. Se ha quedado prácticamente solo, apenas acompañado por la fuerza auxiliar del BNG, y acaso de los antisistemas, valga la redundancia. Es una pena. Le ofrecimos en una primera intervención la posibilidad de enmendarse, de reconducirle sin un sonrojo, y han acabado ustedes atrincherados en sus bancadas. Nada más, gracias. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu, chegado a este punto, iba a xa non facer uso da quenda de palabra, pero sí que me gustaría comentar dúas cuestións. Antonte, explicaba o ben o señor Rajoy. Bueno, moi ben non o explicou, pero entendeuselle ben, non? Eu creo que hai unha máxima en política que nunca compartín de canto pior, millor, non? E eu creo que neste caso pois foi un caso tamén evidente disto, non? Eu creo que canto pior, pior. E eu creo que canto peor se xestionan as cousas, pois peor é para o conxunto da cidade. Entón, no que sí que podo coincidir en que creo, non sei se a palabra é pasar páxinas, se é punto de inflexión, se é mirar para adiante, pero que sí que creo que non é positivo manter unha situación de tensión, de crispación social, de alarma, de medo, ante un tema desto. Eu creo que Santiago é unha cidade que, como capital política administrativa deste país, acolle centos de manifestacións ao longo do ano, que é unha cidade, como dicía na primeira quenda, plural, diversa, especialmente respetuosa precisamente con ese tipo de dereitos, de reunión, de expresión, de manifestación, e que, polo tanto, é o que agardo que se poida recobrar a normalidade o antes posible. Creo que medidas como a que se acaba de tomar de anunciar xa máis de 400 expedientes de sanción, pois sinceramente non é o mellor xeito de facelo. A partir de aí, un par de puntualizacións. Eu creo que falar, dialogar, intentar minimizar danos colaterais, pois aparte de non ser ilegal, eu creo que é moi recomendable e moi saludable en determinadas situacións e en determinados momentos, non? Por lo tanto, eu nunca creo que estaría de máis poder intentar mediar. Eu creo que cando se fala de mediación, neste caso, non se fala de mediación para impedir o cumprimento dunha sentencia judicial ou para abordala. Eu creo que do que se fala de mediación precisamente para intentar que o cumprimento desa sentencia se faga do xeito máis pacífico posible, non? A partir de aí, cariño queremos todos, non? Falaba o señor Brunete do cariño aos corpos e forzas de seguridade do Estado. Eu tampouco vin demasiadas mostras de cariño a manifestantes que recibiron tamén o cariño desas forzas e corpos de seguridade do Estado, non? En calquera caso, como decía ao principio, eu creo que o importante é que Santiago siga a ser o que sempre foi, que é unha cidade tranquila, pacífica e unha cidade de convivencia. Moitas gracias, Rubén. Paco Reyes. Gracias, señor alcalde.
Bueno, o certo é que atopámonos na segunda intervención do señor Brunete, con tres problemas que habitualmente amosa nos debates e amosa particularmente no pleno. O primeiro, que habitualmente ten unha certa tendencia a distorsionar o que lee. Porque, claro, a nosa emenda di textualmente de adición. O Concello valorará a conveniencia de ofertar algún dos colectores culturais de patrimonio municipal a propostas de produción cultural que se entenden interesantes para a cidade. De iso, o que extrae o señor Brunete é que nos estamos apoiando a ocupación ilegal e lexítima dunha propiedade privada. Fala tamén de que, ademais, non a defendimos públicamente o que da defensa da Constitución e que nós non defendimos os corpos e forzas de seguridade do Estado. Ten outro problema, señor Brunete. Primeiro, que minte descaradamente e sen ningún tipo de rubor nin de vergonza. O que lle teño que preguntar é: presénteme vostede unha soa declaración miña con respecto a todo isto no que eu non criticara a ocupación ilexítima dunha propiedade para un proxecto cultural e que eu non defendera a presunción de veracidade da policía, das forzas e corpos de seguridade do Estado. Presénteme unha soa delas. Se non, terá que aceptar vostede recoñecer que minte, unha vez máis, hai que dicilo. Mire, nós temos moi claro, o Partido Socialista, que temos unha visión multicultural deste país. E temos unha visión multicultural porque non lle decimos aos demais que cultura é a correcta e que cultura non é a correcta. Entre outras cousas, porque moitos compañeiros socialistas que militaron no meu partido e algúns aínda militan, pois coñeceron a cárcere, coñeceron a tortura e moitos deron a vida precisamente porque neste país ninguén pense que ten a verdade, nin ninguén lle impoña aos demais un concepto determinado de cultura. Precisamente por iso. Mire, cando vostede di que como podo falar de que o delegado do goberno non comunicou o desaloxo ao alcalde sen terlle preguntado se o coñecía e se tiña do auto do xuíz o permiso para facelo, e que ese é o terceiro problema que ten vostede nos plenos. Non escoita nunca o que decimos os demais. Vostede ven sempre cos deberes feitos de casa e non escoita o que decimos porque non lle interesa o que decimos os demais, non lle importa o máis mínimo, porque xusto o que dixen é que eu non sabía se o delegado tiña coñecemento, porque non é perceptivo que o tivera. E o que si dixen foi que se o tiña, pois tería que hacer. Ben, mire, aquí o que están vostedes poñendo en riba da mesa, pois, home, tampouco é que sexa moi original. Nin veñan vostedes a plantexar que veñan a defender nada especial. Vostedes o que están dicindo na súa proposición é que se cumpra a lei. Ben, iso é que o prometimos ou xuraron algúns, pois cando se tomou posesión como concelleiros neste concello. Gardar e facer gardar a Constitución. E nós o fixemos, e volvo a emplazalo. Amose vostede unha sola declaración miña que non vaya precisamente nese sentido. O que si é certo son dúas cousas. A primeira, que hai algo que nos diferencia clarísimamente de vostedes. Vostedes falan da propiedade privada e vostedes falan do artigo 33 que se recolle na Constitución. Totalmente de acordo. Pero nunca falan do 33.2. Nunca fan referencia a vostedes a función social da propiedade. Eso habería que facelo. Porque aquí non o pode dir simplemente cos únicos límites e restriccións que fixa a Constitución. Tanto medo lles dá a vostedes falar da función social da propiedade que ven recollida na Constitución, que todos os españoles se deron a sí mesmos no 78. Nós non temos ningún medo de facer iso. Porque nós entendemos que todos os problemas veñen recollidos na normativa e que o marco normativo ten solucións para prácticamente todos os problemas. E repito, con isto xa remato, sinceramente teño que dicirlo, este proceso que durou estas 2 semanas, sinceramente, foi mal xestionado. E foi mal xestionado por Compostela Aberta e foi mal xestionado polo Partido Popular. Ora vostede, se tivera outro turno, podería insultarme novamente. Moitas gracias. Marta Lois. Nada, moi brevemente, simplemente decirlle ao señor Brunete e ao Partido Popular que, como puderon comprobar, están sós no pleno.
Xa que hoxe quedou rexeitada a posibilidade de sacarme a quenda de intervención, facer unha breve quenda que non a malinterpreten, un pouco por alusións. Non quero que se sinta despreciado, señor Brunete. A verdade é que a súa praxe provócame sempre curiosidade. Eu a veces fago unha traslación, non? No sentido do subconsciente, ese que nunca emerxe, que está censurado e que emerxe a veces con terapia ou emerxe con inhibidores da conciencia. A vostede emerxelle o seu verdadeiro subconsciente, o seu verdadeiro eu, nos plenos municipais. Logo, cando se lle afea as actitudes que ten como representante público, semella doído e semella sentido, pero deberías escoitar. Sempre nos provoca grandes contradiccións, porque logo parece unha persoa sensible, pero as cousas que saen por esa boca, cando emerxe ese representante público que ten aquí, verdadeiramente dan que pensar que vostede representa unha visión política que está xa vivindo en décadas do pasado, non? É dicir, eu non sei se a veces fai o exercicio de poder escoitarse. Eu non me sinto representado nas súas verbas, incluso nin me sinto interpelado. Non me sinto, porque moitas das cousas que dixo hoxe non saíron da miña boca estes días. Forma parte desa irresponsabilidade, forma parte da irresponsabilidade de pintar e de dibuixar irresponsablemente esa imaxe que vostedes prefiren proxectar na cidade, non? E o fan sin ningún tipo de rubor nin de autocensura. Non lles preocupa. Dibuixan o perfil independentemente de que sexa certo ou non sexa certo. É necesario facelo políticamente. Bueno, instalanse no todo vale. Vostede leva instalado no todo vale con ese reparto de roles que ten co seu portavoz o señor Agustín Hernández, non? Reproducen aquel tamén reparto de roles da época de Conde Roa. Bueno, debe ser o modelo clásico de xogo político, non? O que xoga duro, o outro perfil, e instálanse no todo vale. Evidentemente non vou ser eu quen chame pola súa responsabilidade na acción institucional. Non o vou facer porque teño asumido que isto vai ser así, aínda que ás veces me asuste até onde son capaces de chegar. Estas 2 semanas comproveino perfectamente. É dicir, desgastar unha posición de grupo de goberno pasa por faltarlle o respeto á institución, por perder o perfil institucional, por chegar a escoitar cosas como as que escoitei de non respeto que deben ser as relacións entre institucións máis alá das posicións partidarias, por entender o exercicio nas institucións dende unha perspectiva de partido único, por faltarlle o respeto a toda a pluralidade da corporación, tanto o Partido Socialista como o BNG, como a nós na súa intervención e as posicións expresadas aquí, e aos concelleros e concelleiras dos diferentes grupos, por criminalizar aos concelleros e concelleiras, e por criminalizar tamén os veciños e veciñas, porque, bueno, sempre ten que haber víctimas civiles en toda acción política asentada en termos belicosos como os que vostedes manexan. Bueno, eu teño a impresión de que se lles foi as man na posición. Vale, porque, claro, resultou tan obscena estas 2 semanas, resultou tan irrespetuosa con quen detenta as posicións da responsabilidade institucional no goberno por votación, porque non estamos na época do partido único, non estamos na época do partido único nas institucións, na delegación, nos concellos, no goberno central. Foiselles as mans. E entonces confundiron claramente os termos e instaláronse nesas coordenadas. Pois ben, eu ben que o lamento. O papel todo aguanta, o problema non é o papel, o problema do que estamos hoxe a sustanciar é a súa actitude. Por iso nós temos claro que imos a votar que non, porque foi lamentable, irrespetuosa con todo o mundo. Nos reivindicamos outra cidade, non é monocolor, non esa cidade que divide os veciños entre bons e malos. Xa sei que conceptualmente ustedes viven instalados así. Teño yo escoitado, elixiu entre os vos os malos e quedouse cos malos. Entre os meus e os teus. Non, nos gobernamos por conxunto da cidade, independentemente que non nos voten. Non necesitamos que se nos identifiquen. E intentamos facer con responsabilidade.
vostedes actúen como actúen, e eu hoxe intento ser suave, porque non quero que logo se vaya sentido, ao mellor se vai sentido porque non lle contesto ca mesma dureza que vostede me ataca, pero que xa cheguei á conclusión de que xa o dou por perdido, non me sinto representado ca súa maneira de facer política, señor Brunete, díxenlo moitas veces, pareceme profundamente reaccionaria e respetuosa co sentimento da corporación. Entón, polo tanto, o noso voto en contra, máis alá do texto da moción, é a súa atitude, a atitude que mantiveron. A criminalización dunha cidade que vive tranquilamente e que vive cos seus ritmos, cos seus acertos e seus erros, pero vive, eu creo que dignamente, e ese todo vale con tal de desgastar o goberno. Están vostedes moi desesperados. E nós, diante deso, vamos manter a tranquilidade, o respeto e a votar que non. Señor secretario. Hai unha emenda que entendo que non se admite, non? Se manifestou. Entón, votos... Señor alcalde, solamente un segundo. Nos imos votar a favor desta proposición porque a defensa da Constitución e da lei. Dende logo non pola atitude do Partido Popular. Grazas. Señor secretario. Serían, rexeitada a emenda, serían votos a favor da proposición de Partido Popular relativa á colaboración e cumprimento das decisións judiciais e reconhecimento do papel das forzas de seguridade do Estado e a defensa e a protección da propiedade privada. Votos a favor. PSOE e PP. Votos en contra. Compostela Aberta e BNG. A moción quedaría entonces aprobada. Pasaríamos ao punto 8 da orde do día, que é unha proposición do BNG para controlar a actividade asociada ao vertedero de Grixoa que recibe residuos de fora de Santiago de Compostela. Si fan defensa... Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. E darlle antes de nada a benvida pois tamén a os veciños e veciñas de Grixoa que hoxe tamén nos acompañan. Como saben, con independencia das competencias globais que en materia medioambiental pois ostenta a Xunta de Galiza, os concellos pois tamén son administracións competentes en materia ambiental no municipio, así como da xestión dos residuos sólidos urbanos, da vixiancia e do control da contaminación ambiental, ademais da protección do medio natural e da salubridade pública. Tamén no control sanitario do medio ambiente, isto inclúe o control de contaminación atmosférica, o abastecemento de augas, o saneamento de augas residuais e os residuos urbanos e industriais. Ademais das competencias que son propias os entes municipais nesta materia, o Concello de Santiago en particular asinou, entre outros, a adhesión á Xenda 21 local e os compromisos de Albor, que, entre outros, recollen, por exemplo, evitar e reducir residuos, aumentar a reciclaxe e a reutilización ou xestionar e tratar os residuos de acordo con estándares de boas prácticas. Por lo tanto, desde o Grupo Municipal do BNG entendemos que o Concello ten moito que decir a respecto dun problema que o noso grupo nos preocupa e moito, como é a situación do vertedoiro de Miramontes na parroquia de Grixoa. Como todos e todas saben, en febreiro do ano 2008 a Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galiza autorizaba a instalación dun vertedoiro de residuos non perigosos, e suliño isto, non perigosos, para a restauración do espazo natural da canteira de Miramontes. Naquel momento se falaba de unha capacidade para eliminar en torno a 80.000 toneladas ao ano, nun vaso de verquido de 1 millón de metros cúbicos nunha superficie de 4,5 hectáreas, que para que todos os que temos problemas cas dimensións deste tipo nos fagamos unha idea, é aproximadamente 6 veces o tamaño da Praza do Obradoiro, unha vida útil estimada de 20 anos e un tipo de residuos para albergar que eran areas, terras,
lodos xerados nas propias instalacións e restos de obras de construción. Esa autorización, pois, desde o noso punto de vista, non era problemática, ao contrario, ia na dirección da regeneración das canteiras, pois, tal e como marca a normativa medioambiental. O problema fundamental veu despois, con dous incrementos do tipo de residuos que pode acoller. Unha no ano 2013 e outra no ano 2014, e no feito de que na actualidade se estexan a recibir materiais procedentes de empresas, de depuradoras e de vertedoiros de diferentes cidades e vilas galegas e incluso, polo que temos incluso entendido, de fora de Galicia, incumplindo así, por certo, un principio legal e ambiental que o tratamento, a eliminación e a valorización dos residuos no punto máis próximo ao lugar que se xeneran. E o problema tamén ven do tipo novo de residuos que podía acoller esa canteira, como amianto, como hidrocarburos, como alquitráns e outro tipo de residuos, neste caso, que non se poden catalogar como non contaminantes. Desde o noso punto de vista, e desde unha ollada posiblemente superficial, nos non somos técnicos medioambientais, nin temos competencias para inspeccionar esas instalacións, o que vemos é, a simple vista, polo menos 4 incumprimentos evidentes. O primeiro deles, a falta dun peche perimetral. Na autorización deste vertedoiro, a Xunta de Galiza condicionou a declaración de impacto ambiental a dispor dun peche perimetral de malla metálica de tipo cinexético que impedira a entrada de animais cunha altura non menor de 1,5 metros sobre o rasante do terreo. É evidente que non hai ningún valado, ningún peche perimetral nesta canteira. En segundo lugar, en materia de integración paisaxística, tanto para garantir un menor impacto visual como para contribuir á contención do pó que se pudera xenerar, tería que haber unha pantalla vexetal de forma paralela ás trazas dos camiños que rodean o vaso mediante espazas arbóreas e arbusticias. É evidente que tampouco existe esa pantalla de carácter vexetal. En terceiro lugar, o tratamento incorrecto dos tecnosolos. A simple vista, pódese observar que os tecnosolos producidos conteñen vertido de misturas de restos orgánicos e maduros que producen cheiros e líquidos cunha alta porcentaxe de impropios, como poden ser restos de plásticos, pilas, compresas, etc., sobre terreos vegetais que dan a prados destinados a gandeiría. A maiores, a normativa indica que os tecnosolos debense empregar en terreos degradados e ali os temos incluso na propia ladeira. A maiores diso hai outras deficiencias que non son menores. Na zona de elaboración de tecnosolos atopáronse deficiencias como balsas sen illar con residuos líquidos con materia orgánica en descomposición, bidóns de residuos sin etiquetar e sen tapar, grandes cantidades de materia orgánica inmadura ou aire libre vertendo líquidos directamente sobre o terreno sen impermeabilizar e lixiviados canalizados que verten directamente no terreo. Que entende o Bloque Nacionalista Galego que hai que facer? Bueno, o primeiro que hai que facer é entender que este non é un problema dunha parroquia ou exclusivamente dunha parroquia, porque ni siquiera é un problema do conxunto do Concello de Santiago, que evidentemente o é un problema de país. Evidentemente a veciñanza de Grixoa é a máis preocupada, en primeiro lugar pola posible contaminación das augas, que ao final van a pozos, a cultivos, a animais e, sobre todo, se temos en conta que unha parte importante da poboación a auga que consume diariamente ven precisamente deses manantiais, os problemas dos cheiros ou os problemas provocados polo tráfico pesado. Pero entendemos que é un problema de país e por ese motivo o BNG, ademais de traer o debate a este pleno municipal, ten iniciado os trámites para levar este debate tanto ao Parlamento de Galiza como ao Parlamento Europeo en Bruselas. Hoxe traemos en concreto esta proposición ao pleno para que o Concello de Santiago inste a Xunta a dotar as medidas necesarias para que o vertedoiro da canteira de Miramontes cumpra as condicións exixidas pola normativa vixente e, nomeadamente, as especificacións sinaladas na autorización de impacto ambiental. Queremos que o Concello de
Santiago, por sí mesmo, en cooperación coa Xunta de Galiza, realice as accións necesarias para determinar os efectos que do funcionamento do vertedoiro se deriven para as augas, o aire ou o solo da contorna e para exixir, se fose o caso, a reparación dos mesmos. E o terceiro punto vai destinado a que o Concello realiza as xestións oportunas para evitar que se depositen en Santiago de Compostela residuos de outras comarcas galegas e de outros territorios do Estado co objetivo de cumprir con principio legal e ambiental o que antes me facía referencia para o cal o tratamento e a valorización do lixo no punto máis próximo de onde se xera. Defendemos tamén que o Concello de Santiago adopte un novo plan de xestión de residuos baseado na prevención, a recollida separada na orixe e a reciclase tendente ao residuo cero, que se trata de crear un tecido de institucións comprometidas, asociacións e empresas unidas pola vontade de avanzar a partir de evitar a xeración de residuos e o rexeitamento os tratamentos finalistas, vertedoiros, incineradora, cara a unha xestión de materiais e unha produción de consumo sustentáveis. Polo tanto, o que queremos facer hoxe con esta proposición é intentar que se garanta que se cumpre con toda a normativa en materia medioambiental e darlle unha expectativa de futuro aos veciños e as veciñas de Grixoa e, como digo, e como decía antes, facer deste non un problema concreto duns veciños e veciñas dunha parroquia de Compostela, sino un problema do conxunto do Concello e do conxunto do país. Moitas grazas. Moitas gracias a ti pola tua intervención, Rubén. Paco Reyes, a súa quenda. Moitas grazas. Eu non vou repetir a intervención en moitas das cousas que dixo o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Quero anunciar o noso voto favorable aos 4 puntos da proposta de resolución. Soamente engadir unha cuestión que non mencionou o voceiro é que estamos falando de residuos perigosos, entre eles, por exemplo, mercurio, cianuro, arsénico, plomo. Iso é a autorización que se recolle e, polo tanto, nos entendemos a preocupación dos veciños e das veciñas diante dun risco de contaminación das aguas con este tipo de residuos perigosos. Tamén quería, simplemente con iso vou rematar, manifestar que precisamente os veciños e as veciñas da Asociación de Grixoa tiveron unha reunión connosco e co grupo parlamentario do PSD no Parlamento de Galicia, onde nos amosaron as súas inquedanzas e, polo tanto, precisamente como resposta ás súas inquedanzas, a súa petición, o que fixo foi o grupo parlamentario do PSD-PSOE no Parlamento de Galicia rexistrou, tendo registros, o 10.408 e o 10.409, no seu momento era o único registrado nese sentido, no que se formulaban unas preguntas para o seu debate en comisión e para a súa resposta por escrito, que paso brevemente a lelas. As preguntas son: sigue en vigor a autorización ambiental integrada para un vertedoiro de residuos non perigosos na canteira de Miramontes, no Concello de Santiago de Compostela, e que foi concedido en 2008 pola Dirección Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental da actual Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio? 2. Houbo alguna modificación desa autorización ambiental integrada? 3. Ten coñecemento o Goberno galego dos cheiros moi molestos, tremendos ruídos de vehículos e lixiviados que puideron provocar a extinción da fauna no regato da Rañoa dos que fala a veciñanza? 4. Ten feito o Goberno galego algún tipo de inspección sobre a mencionada canteira? Se a resposta fose positiva, cando e cales foron os resultados? Mais nada, moitas grazas. Gracias, Paco. Xan Duro, a súa quen... No, perdón, Agustín Hernández. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Ben, en primeiro lugar, saudar os vecinos da parroquia de Grixoa que viñeron hoxe ata o pleno. É certo que estiveron con nós fai, creo que a semana pasada, trasladando o anterior, trasladando este problema, e cando o BNG presentou esta proposición, tamén queremos deixar claro que nos ofertamos, e non foi aceptado porque algún grupo da oposición non quiso pechar unha declaración institucional, posto que, cando estiveron con nós, alo menos, os veciños manifestaron a súa preferencia porque non somente contar coa unanimidade, sino que poidera ser unha declaración institucional de todos os grupos políticos desta corporación. En todo caso, nos adiantamos que imos votar favorablemente, pero sí que a min gustaríame facer alguna reflexión ao respecto desta instalación. En primeiro lugar, para poñer as cousas no seu sitio, decir que, como é coñecido, este vertedoiro foi autorizado en febreiro de 2008 por un goberno bipartito da Xunta de Galicia, o que lle gusta decir
a algún compañeiro de corporación goberno de progreso. Tamén gobernaba un goberno de progreso no Concello de Santiago naquel 2008, pero non vou cuestionar a autorización porque entendo que esa autorización foi correctamente concedida, como tamén non teño ninguna dúbida, neste caso podo acreditar que foi así, que nas modificacións de agosto de 2013 e de febreiro de 2014 tamén a tramitación foi realizada correctamente. Pero, en todo caso, creo que neste tema, como en moitos outros temas que afectan ao medio ambiente, creo que o Concello ten que facer o máximo posible. O Concello e tamén a Xunta de Galicia, posto que non soamente é importante ser riguroso na concesión de autorización, sino que neste caso é imprescindible tamén facer un seguimento riguroso e estricto. E, lóxicamente, nese traballo, pois o Concello non somente ten que requerir a Xunta de Galicia, sino que creo que tamén sería útil que os propios servizos municipais poideran facer o máximo posible para colaborar e para acreditar eses incumprimentos que, como suliñou o señor Cela, son evidentes en algúns aspectos que poden ser accesorios, pero que reflicten unha despreocupación do operador ao respecto do funcionamento do vertedoiro. Por lo tanto, creo que é imprescindible neste caso, como en calquera outro desta natureza, exixir toda a información, toda a transparencia, porque a transparencia e a información son a garantía de que as condicións sexan axeitadas. Creo que tamén eso permitiría pois evitar que impere a rumoroloxía e as especulacións que non contribúen a pois que exista unha actividade, pero obviamente esa actividade ten que cumprir todos os condicionantes e, por suposto, garantir a inocuidade e a súa perfecta integración ambiental. Nos temos pendente unha visita para comprobar as diferentes circunstancias que pois acontecen, pero creo que as fotografías e a propia experiencia trasladada polos veciños acredita que neste caso hai algún incumplimiento. Por tanto, debe ser a Xunta de Galicia, en colaboración co Concello, quien acredite e quien ordene, e, se o caso, tome as medidas axeitadas para que esa instalación funcione correctamente. Por lo tanto, volvo a repetir e remato xa, nos imos a votar favorablemente esta proposición. Gracias, Sanduro. Ben, boas tardes. Saúdos aos veciños da zona da Grixoa. Novamente nos vemos as caras porque efectivamente coincidimos co BNG e parece ser que co conxunto dos grupos municipais na preocupación con este tema. Preocúpanos desde hai tempo, cando primeira vez nos chegou o aviso da veciñanza, porque como de seguro xa yo comentaron nestas visitas estos distintos grupos aos veciños, pois xa mantivemos eu persoalmente varias xuntanzas cos veciños afectados por estes problemas derivados do uso da canteira de Miramontes como vertedoiro. Decir que tras ter este coñecemento, os servizos ambientais do Concello realizaron inspeccións no interior da canteira, dos que elaboramos un informe no mes de marzo, onde constataban incumplimentos e problemas ambientais, como son os malos cheiros, como a ausencia de peche perimetral, tamén unha ausencia de cuberta ou rede que evita a presencia de gaivotas, e ademais a posibilidade evidente de contaminación das augas por lisiviados da planta de Tecnosolos. Incumprimentos que deberían ter sido detectados polo plan de vixianza ambiental e corrixidos, e é evidente que non foi. Como ben sabe tamén o conxunto da corporación, o órgano sustantivo para a autorización e control ambiental destas instalacións é a Secretaría Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, polo que se lle dou traslado oficial desde este Concello de dito informe para que tomara as medidas que corresponderan, que creo pois que están sin tomar. Tamén, desde o Concello, fixemos analíticas de auga do regato da Rañoa, que descurre o pé da canteira, tamén en colaboración cos veciños. Deles non se pudo concluir nada significativo en relación con a posible afección no momento da toma da canteira, e na actualidade estamos traballando nunha avaliación xurídica ambiental máis profunda da que teremos resultados nas vindeiras semanas. Todo este traballo tense feito en contacto permanente cos afectados, coincidimos, insisto, nesa preocupación, evidentemente votaremos a favor, pero tamén seguiremos exercendo as nosas responsabilidades como fixemos ata agora. Moitas gracias. Moitas gracias, Xan. Rubén, segunda quenda. Bueno, eu moi brevemente, eu creo que o que é positivo é que máis alá de que isto se formule como declaración
institucional ou non, se aprobe por unanimidade de todos os grupos da corporación. Eu creo que é importante que os veciños e as veciñas se marchen hoxe do pleno convencidos de que con independencia de quen este no goberno ou quen este na oposición, o conxunto da corporación vai estar en riba disto, e eu creo que o que temos que facer agora mesmo, entre todos e todas, é presionar o máximo posible a todas as instancias que poden facer un control real e efectivo disto, nomeadamente a Xunta de Galiza. Eu creo que o tema do Parlamento Europeo, por outras experiencias, non é en absoluto menor, e que, sobre todo, que os veciños e as veciñas poidan ter todas as garantías de que a auga que consumen todos os días, que a auga que beben os seus animais, que a auga que se regan plantas e alimentos que despois se van a consumir, pois non ten absolutamente ningún problema, e que, por outra parte, se minimizan cuestións que agora mesmo son evidentes. Algunhas delas facía referencia ao concelleiro Xanduro, pois, a respecto do tapado de gaivotas, a outras facemos referencias nós a respecto do perímetro, non só por animais, calquer persoa pode entrar ali, pode caer nunha desas balsas, pode pasar toda unha serie de cousas que non deberían pasar, e despois hai cuestións que non fai falta ser técnico para ver, non? Quero dicir, eu non son técnico medioambiental, son economista, pero sei cando unha balsa está impermeabilizada ou non está impermeabilizada e os perigos que iso pode levar, non? Por lo tanto, eu creo que nas cousas que son evidentes, que son claramente visualizáveis, pois xa se debe de actuar de oficio, e a partir de aí coincido co concelleiro que o que é importante é tamén facer unha avaliación desde unha perspectiva medioambiental moito máis profunda, non? E sistemática, porque posiblemente, polo que a nós nos teñen trasladado técnicos con coñecemento de causa, pois incluso as analíticas da auga non teñen por que ser en absoluto un dato definitivo, que en función de como se tomen, cando e como, poden dar unhas cousas ou outras, non? Por lo tanto, incluso eso, sistematizalo no tempo, e que por parte dos xestores desa empresa, pois que saiban que van a ter as administracións públicas vixiantes a hora de que se cumpla estrictamente ca legalidade vixente, e por outra parte, que se minimicen outro tipo de problemas, como pode ser o tráfico de camións por pistas que non están preparadas para ese tráfico, o problema dos cheiros, outro tipo de problemas, non? Por lo tanto, eu creo que é importante que haxa este posicionamento común da corporación, e a partir de aí, pois, todos e todas xuntos, veciños, veciñas, corporación, pois, presionar e intentar facer, pois, que se cumplan todas as cuestións das que hoxe se fixo mención aquí, non? Pasemos ao seguinte punto e agradecemos aquí a presencia dos veciños e das veciñas da Grixoa. O seguinte punto na orde do día é a proposición do Partido Socialista en defensa da especialización do xulgado en Santiago, que foi reconvertida en declaración institucional por unanimidade dos grupos. Señor secretario, se pode dar lectura a parte propositiva da declaración institucional. Vese o que destacaron os grupos, unha parte da parte expositiva pequena, despois o acordo. O acordo aprobado pola Comisión Permanente atribuye aos xulgados especializados en virtude previsto no artigo 98.2 da Lei Orgánica do Poder Xudicial a competencia para coñecer dos asuntos que ingresen a partir do 1 de xuño relacionados coas condicións xerais incluídas en contratos de financiamento con garantías reais inmobiliarias cuxo prestatario sexa unha persoa física. As medidas contempladas no plan de urxencia serán evaluadas mensualmente por o Consello Xeral do Poder Xudicial, o Ministerio de Xustiza e as comunidades autónomas con competencias nesta materia, co obxectivo de revisar a eficacia das mesmas e a necesidade da chega dos medios persoais e materiais, responsabilidade destas administracións. Por todo anteriormente exposto, se digo que é un resume, o Concello de Santiago de Compostela acorda, primeiro, instar ao Goberno da Xunta de Galicia a solicitar do Goberno do Estado, escoltando o Consello Xeral do Poder Xudicial, a creación ex novo dun xulgado de reforzo en Santiago cos medios persoais e materiais necesarios, é dicir, unha sala con xuiz, un letrado de Administración de Xusticia, funcionarios, unha sede de reparto propios, coa fin de facer fronte ás demandas polas cláusulas solo. 2. Reiterar a solicitud da Xunta de Galicia ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e a Administración do Estado para que Santiago se dote
con novas salas judiciais do social, contencioso administrativo e de violencia de xénero. Santiago de Compostela, 15 de xunio de 17, Martiño Noriega Sánchez, Agustín Hernández Fernández, etc. Francisco Reyes Santiás, Rubén Cela Díaz. Moitas gracias, señor secretario. Queda logo aprobada esa declaración institucional por unanimidade. Pasaríamos a puntos de dacións de contas, tanto de informe anual, de queixas e suxestións, como de resolucións de alcaldía e acordos de xunta de goberno local, como de resolucións de alcaldía e concellarías delegadas e acordos da xunta de goberno local, que, como cada pleno, están a disposición dos homes e mulleres desta corporación. E antes de pasar a rogos e preguntas, o punto 13, que a comparecencia da concelleira delegada de emprego acordada na sesión plenaria ordinaria do 18 de maio de 2017 e aceptado polo goberno municipal, 5 minutos para xustificar a petición e logo... Eu decía de acabar isto e para pasar bloque e que non se sintan aludidos os compañeros, pero quen fai a defensa? Paco Reyes, 5 minutos. Moi boa tarde novamente, grazas, señor alcalde. O primeiro que teño que decir é que unha mágoa, que falando do primeiro problema que ten Compostela, que é o paro, a situación de milleiros de composteláns e compostelás que buscan un traballo que non atopan, das familias nas que todos os membros en idea de traballar están no paro, teña que ser o PSDG-PSOE quen lle pido ao goberno que compareza para facer unha avaliación do primeiro ano da aplicación do plan de emprego, porque o certo é que non saiu do grupo de goberno comparecer a petición propia para facer esta avaliación do primeiro ano. Referente ao plan de emprego, gustaríame lembrar que foi aprobado por Compostela Aberta como forza política con representación nesta corporación en solitario. E o fixo porque non quiso contar con outros grupos políticos presentes neste pleno. Non considerou necesario promover un gran pacto non só cos axentes sociais e económicos, que por suposto con eles sí, pero non considerou necesario facelo tamén cos representantes da ciudadanía compostelá, que neste caso representan máis do 61% dos votos emitidos e representados no pleno. E non considerou oportuno un gran pacto político para afrontar o primeiro problema da nosa cidade, que leva prácticamente unha década afogando un número importante de familias santiaguesas. Porque, segundo a enquisa de poboación activa do primeiro cuatrimestre do 2017, en Santiago hai 9.100 persoas que buscan un emprego e que non consiguen atopalo. Somos a cidade galega na que máis creceu o paro, segundo a enquisa de poboación activa, un 21,3%. A segunda é a Coruña cun 8,6%. E as restantes cidades viron diminuir o seu número de veciños e veciñas en emprego, destacando Lugo, presidido por unha alcaldesa socialista, que viu reducir o nivel de paro nun 26% e que ten neste momento a taxa de paro máis baixa das 7 cidades galegas, un 14,9%. Quero nese sentido adiantarme a tentación que pode ter Compostela Aberta de abordar os datos do paro de modo similar ao que sigue o goberno do Partido Popular de Mariano Rajoy. Unha guerra de cifras baseado nos datos do Servizo Público de Emprego fronte a enquisa de poboación activa. Gustaríame aclarar cales son as diferenzas entre eses dous sistemas de medición das cifras de paro para non facernos trampas ao solitario neste pleno e non manter dous discursos en paralelo coa intención de confundir a cidadanía e non abordar o problema de fronte para non asumir as responsabilidades do feito e o de non feito. As principais razóns polas que as dúas cifras son diferentes e explican un nivel superior do paro da enquisa de poboación activa son fundamentalmente dúas. A primeira é máis evidente é que non todos os parados que son considerados como tales pola EPA buscan emprego a través das oficinas de emprego e, en consecuencia, non están inscritos na mesma. A explicación de que non todos os parados estén inscritos nunha oficina dos Servizos Públicos de Emprego está en que a obrigatoriedade de desinscripción limítase aos casos en que o desempregado ten dereito a percibir alguna prestación por desemprego ou beneficiarse das medidas de políticas activas de emprego. A segunda razón pola que o paro da enquisa de poboación activa e o rexistrado difiren é a exclusión polo Servizo Público de Emprego Estatal das cifras do paro rexistrado de determinados colectivos de demandantes de emprego, excluídos pola orde ministerial do 11 de marzo do 85, non ocupados inscritos en oficinas públicas de emprego cando, pola contra, se declaran na enquisa de poboación activa que buscan activamente emprego e están dispoñibles para traballar no prazo de 2 semanas sen parados nesta última estadística.
Tan só un dato, e con isto remato a primeira intervención. Atendendo as últimas cifras do Servizo Público de Emprego, supostamente en Santiago creáronse no último mes publicado, abril, 800 novos postos de traballo respecto do mesmo mes do ano pasado. Pero se nos fixamos nos datos do número de contratos, estes só aumentan respecto do ano pasado en 300. Alguén pode explicar como é posible crear 878 novos postos de traballo cando o número de contratos só creceu en 422? Non saen as cifras. Ademais, o número de novos empregos en contrato anterior, segundo o Servizo Público de Emprego, é de 37. Definitivamente, non saen os números. Esperamos que se aclare por parte da comparecencia da concelleira responsable de Emprego. Moitas gracias. Gracias, señor Paco Reyes. Marta Lois, 10 minutos para a súa quenda. Podería ampliar no caso de que quixese utilizar a segunda quenda funcionando? Acordouse en Xunta de Portavoces que sí, e de feito Agustín fixo a proposta de facelo en todos os puntos, pero eu, dada o contido do pleno, teria que andar co cálculo e non podía... Bueno, non preciso, pero bueno, sí, era para saber. A segunda quenda, non sei canto é na comparecencia. 5, non? Creo que tamén 10, non? 10. Pero bueno. Bueno, pois boa tarde de novo e vou intentar pois tratar de ser clara e que non haxa un baile importante de datos e de cifras, pero sí gustaríame en primeiro lugar enmarcar a pregunta que o Grupo Socialista fai para a miña comparecencia e lembrar que a Mesa do Emprego, como ben decíamos antes, o pasado 14 de xaneiro de 2016 aprobou a Estrategia de Emprego do Concello para o período 2016-2020, que recolle os obxectivos, as liñas e medidas que se desenvolverán nos vindeiros anos para dinamizar o mercado laboral de Compostela. E o orzamento xeral previsto para o conxunto desta estrategia ascende a 12.722.953 euros, dos cales 3.479.353 serán de aportación municipal e 9.243.600 de outras administracións. En conxunto, na elaboración desta estrategia participaron 2.000 persoas. Despois irei desgranando algunhas das actividades. A día de hoxe podemos dicir que en relación á estrategia no ano 2016 e o orzamento levase cumprido alrededor dun 30% das actuacións previstas. Ben, quería apelar aquí tamén no inicio o principio de subsidiariedade da escala local do papel que nos corresponde como Concello. O Concello de Santiago implícase nos ámbitos aínda que non sexa a súa competencia, porque, como ben saben, a competencia exclusiva é de outras administracións, vai intervir na medida que os obxectivos de acción de loita polo emprego por parte da administración, como pode ser a Xunta de Galicia, non alcance. Compostela participa en todas as vías que por concurrencia competitiva ten abertas a Xunta de Galicia. Falamos dos obradoiros de emprego, dos cursos ACD, dos programas integrados, dos programas de contratación de persoas desempregadas, da solicitude de axentes de emprego, orientación laboral. Concurrimos en todas, pero ademais buscamos financiamento en outras administracións, como a Administración do Estado ou a Europea do Estado, a través das convocatorias, que non vou agora aquí a aburrir cos códigos, pero fundamentalmente coas que aproban as bases reguladoras das axudas do Fondo Social Europeo previstas no Programa Operativo de Emprego Juvenil destinadas á integración sostible de persoas novas no contexto da garantía juvenil, que son axudas por un importe de 1.300.000. E tamén participamos en convocatorias europeas a través da EDUSI das axudas a accións urbanas innovadoras por un importe dos 5 millóns de euros. Dito isto, o contexto é importante remarcarlo, que lle afecta a Compostela. A Santiago afectalle o que sucede en canto á situación económica e as políticas que se desenvolven tanto no marco autonómico como no marco do Estado. E, en ese sentido, ao Grupo Socialista lle gustaría indicarlle que moitas veces algunhas das valoracións críticas respecto aos datos de desemprego en Compostela, e recomendo ao señor Reyes que faga ese tipo de solicitudes hacia o Parlamento e hacia o seu propio grupo, porque é realmente preocupante os últimos datos coñecidos polo Instituto Nacional de Estadística sobre o desemprego para Galicia. Son datos demoledores para a acción de goberno do Partido Popular de Núñez Feijóo.
A situación de Galicia presenta os peores datos de todo o Estado durante este trimestre, cos datos enormemente preocupantes. Así, gustaríame lembrar aquí que, mentras no conxunto do Estado perdéronse 44.600 empregos, o 0,3%, en Galicia perdéronse 24.100, o 2,9%, o que significa que a metade de todo o emprego asalariado destruído no Estado español tuvo lugar en Galicia. Para recordarlle un pouco tamén ao señor Reyes o marco importante para ver as responsabilidades. Case 6 de cada 10 empregos destruídos no último trimestre estaba ocupado por un galego ou por unha galega, e as cifras do paro deixan un panorama igualmente desolador. De todo o Estado, o paro estimado pola enquisa de poboación activa estima un incremento de 17.200 persoas, 0,4% dos que 13.000 son galegos e galegas. Polo tanto, a Compostela afectalle as políticas do Partido Popular en Galiza e afectalle as políticas e as decisións de Mariano Rajoy no Estado español. Afectalle a reforma laboral, que significou a caída dos salarios e a precarización do mercado de traballo, así como tamén a Lei 27/2013 de racionalización e sostenibilidade das administracións, normas que, como ben saben, lastran a autonomía das entidades locais. Pero dito isto, e pasando a describir cales son as áreas fundamentais de actuación que se aprobaron tras o Plan de Emprego, a Estrategia polo Emprego de Compostela divídese en 5 grandes áreas de actuación. En conxunto, apuntan a 9 obxectivos que se consideran fundamentais para que en Santiago se poida desenvolver un mercado laboral de calidade e igualitario. É un documento que recolle o peso orzamentario do que tería que corresponderlle a cada unha das áreas de actuación, que falarei despois. A área que lle corresponde a maior parte do orzamento é a área dos servicios de apoio ás persoas para a consecución dun emprego, cun 60% total do orzamento. Nesta área recóllense 2 obxectivos fundamentais: mellorar a empregabilidade das persoas, poñendo en marcha procesos de inserción continuados, abertos e adaptados ás necesidades e oportunidades, e diminuir a desigualdade de xénero existente no acceso ao emprego. En segundo lugar, tamén ven a área de emprego público e compra pública ética, cun 20% de total previsto. Os obxectivos desta área son tamén 2. Transformar o ámbito de emprego local para facelo máis igualitario e inclusivo a través dunha política municipal impulsora da contratación de persoal. Incidir na consecución dun emprego máis igualitario e inclusivo a través da contratación externa e incrementar o peso da economía social, o emprego protexido e o terceiro sector nesta contratación pública. O terceiro ámbito en peso orzamentario, cun 10%, é o fomento do emprendemento con especial incidencia na economía social. Os obxectivos aquí son visibilizar e sensibilizar sobre a economía social como modelo de economía baseado en valores e que pon no centro as persoas e as súas necesidades por riba dos beneficios estrictamente empresariais. Un obxectivo que aposta por favorecer e fomentar o emprendemento como fórmula de inserción laboral, incorporando, entre outras, as fórmulas, como decíamos, de economía social e democratizando dito acceso para colectivos con menores oportunidades. A cuarta área desas 5 é a de colaboración empresarial e compromiso cívico, a que lle correspondería un 7% do orzamento. O obxectivo neste ámbito é implicar o tecido empresarial na consecución dun pleno emprego de calidade no marco da súa responsabilidade social empresarial e incrementar a súa utilización dos servicios municipais de intermediación laboral. E, finalmente, a área de rede de axentes, coordinación e avaliación. Corresponderíalle un 3% do total. Os obxectivos nesta área de control son mellorar a coordinación e optimización dos recursos sociolaborais no ámbito municipal, potenciando o traballo colaborativo e o funcionamento dunha rede local de recursos sociolaborais. Tamén a mellora continua das competencias do persoal técnico municipal e das entidades que forman parte da rede local polo emprego. Como decía antes, a día de hoxe podemos dicir que xa temos cumprido máis do 30% das actuacións previstas nestas áreas. Permítame agora continuar a miña comparecencia tratando de respostar a outra parte desta solicitude de preguntas que ten que ver coa análise dos datos da enquisa de poboación activa do primeiro trimestre, que é a máis actualizada que hai,
para así tamén contextualizar a continuación o traballo que se desenvolve dende a área de emprego no marco do Plan de Emprego. E neste caso entendo que o voceiro do Grupo Municipal Socialista cometeu unha errata ao solicitar un análise dos datos da EPA correspondentes ao primeiro semestre de 2017, xa que o primeiro semestre non rematou e, polo tanto, estes datos aínda non están publicados. Os datos da EPA do primeiro trimestre indican que Santiago é a cidade galega con maior taxa de actividade, coa maior taxa de ocupación e ten a segunda maior taxa de paro. Adianto, entre parénteses, que non queremos sacar como Grupo de Goberno Compostela Aberta aquí peitos sobre os resultados destes datos, que entendemos que globalmente son positivos, sino indicalos comparativamente. En concreto, a taxa de actividade no primeiro trimestre en Santiago foi do 64,5%. A segunda foi a de Lugo, con un 59,5%. É dicir, que Compostela foi claramente a cidade galega cun mellor porcentaxe de persoas activas sobre a poboación de maiores de 16 anos. A taxa de ocupación no primeiro trimestre en Santiago foi do 54,1%. A segunda foi de novo Lugo, con un 50,6%. Neste aspecto, tamén Compostela foi claramente a cidade cunha mellor porcentaxe de persoas ocupadas sobre a poboación de maiores de 16. E, finalmente, a taxa de paro en Compostela é de 16,2% e é a segunda mellor cifra só despois de Lugo. É certo que a taxa de paro pasou do 14,7% no último trimestre de 2016 a 16,2% neste primeiro trimestre, pero se miramos as taxas de actividade e ocupación, houve un crecemento en ambos casos. A taxa de actividade pasou de 62,1 a 64,5, é dicir, hai máis xente neste momento na cidade en disposición de traballar, e a taxa de ocupación pasou de un 52,9 ao 54,1, é dicir, pese a que subiu a taxa de paro, é certo que hai unha maior taxa de persoas ocupadas na cidade. En síntese, creemos que as tres conclusións que se poden extraer tamén destes datos son, por unha banda, que Santiago é unha cidade galega, xunto con Lugo, que ten uns datos razonablemente positivos no seu mercado laboral comparativamente con outras cidades, que o ano 2017 comenzou cun incremento tanto das persoas que están en disposición de traballar como das persoas que están traballando en Santiago, e, en terceiro lugar, que a taxa de paro tivo un decrecemento que entendemos que é puntual e que se enmarca nun contexto positivo da cidade, xa que se debeu en boa medida a que se incrementou o número de persoas en disposición de traballar. A análise da EPA pode complementarse coa análise das cifras das persoas registradas no paro da cidade, e neste caso os datos máis actualizados que temos son os do pasado mes de maio. O número de persoas registradas no paro en Compostela no pasado mes de maio foi de 6.130. É o número de persoas registradas no paro na cidade máis baixo dende outubro de 2008, xusto no comezo da crise económica, cando houbo na cidade 6.027 persoas paradas. Cuantitativamente, unha cifra, como decía antes, razonablemente positiva, que indica que a forza da recuperación económica en Compostela é que avala tamén o traballo que se está facendo dende o Goberno Municipal, como unha das causas, non como a única, para o desenvolvemento dos diferentes sectores económicos da cidade. Por exemplo, en maio de 2013 a cidade tivo 9.536 persoas registradas no paro. En apenas 4 anos esta cifra foise reducindo en máis de 3.400 persoas, o que representa unha reducción do 35%. Pero esta cifra tamén é boa se a comparamos cos anos anteriores á crise. Por exemplo, en maio de 2006, en Santiago houbo 6.166 persoas registradas no paro. É dicir, que hoxe, tras unha profunda crise, ou no medio aínda dunha crise que estamos soportando, temos menos persoas registradas no paro que no ano 2006, cando o contexto económico era moito máis favorable. Pero non queremos caer aquí, como decía antes, nin no triunfalismo, nin a excitación dos datos, pero sí que hai que recoñecer esa tendencia tamén para a cidade e comparala con outros lugares. Dende o Goberno Municipal temos dous obxectivos complementarios en materia de emprego. O primeiro obxectivo é situar o número de persoas registradas no paro
por debaixo das 6.000, dun xeito consistente. Pensamos que xa nos próximos meses, ante as boas previsións turísticas, ante a temporada forte de verán, poderemos conseguir esa cifra e gustaríanos que esa cifra fose acompañada por emprego de calidade. O segundo obxectivo é máis estructural que meramente cuantitativo e consiste en conseguir que non só se reduza o número de persoas no paro, senón que esta reducción sexa xusta e equilibrada, desenvolvendo un modelo económico máis sostible, ordeado, un modelo de desenvolvemento local que teña en conta os colectivos con maiores dificultades de inserción laboral. E precisamente para todos eses obxectivos, para estes dous obxectivos, falei ao inicio da miña intervención das 5 principais áreas do plan de emprego. De momento, en principio, deixo aquí tratando de ter contestado a todas as cuestións que formulaba o Grupo Socialista. Grazas. Quedaríanche 6 minutos para a segunda quenda, se quixeres utilizalos, Marta, porque son primeira quenda 10 e segunda quenda 10 nas comparecencias, según nos informa aquí tamén o secretario. Rubén, 5 minutos. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu creo que hai un erro, desgraciadamente, bastante común neste tipo de análisis, non? Eu creo que hai uns datos que son obxectivos non, obxectiváveis, que é diferente, que son os que teñen que ver cos datos fornecidos pola enquisa de poboación activa e polo paro registrado, mas eu creo que poden inducir a lecturas un pouco enganosas, non? Voume explicar. Hai un elemento que non é discutible, facía referencia a concelleira ela, é que nos anos máis duros da crise económica nos chegamos en Santiago a rozar as 10.000 persoas en situación de desemprego anotadas nas listas do paro, e que hoxe esas máis listas falan de 6.130 persoas, en concreto 3.461 mulleres e 2.669 homes, non? E temos unha enquisa de poboación da activa para o primeiro trimestre que nos fala pois de 47.100 persoas ocupadas en Santiago de Compostela e 9.100 paradas, non? Por lo tanto, hai unha cousa que non é discutible a tenor deses datos, e é que hai unha evolución positiva desde o comezo da crise económica até hoxe, non? Que é o que non deixan ver ou poden camuflar eses datos? Bueno, cuestións que para nós son moi importantes. Primeiro, os datos de paro registrado non contemplan nin a emigración, que no caso de Santiago non é precisamente pouca cousa, é dicir, toda a xente nova que colla a maleta e marcha para Alemania, para Estados Unidos, para Australia, para Brasil, a buscar a oportunidade laboral que aquí se lle nega, non computa. Non computa toda a xente nova, onde Santiago non só non é unha excepción, sino que é referencia, que se está sobreformando, é dicir, que estuda unha segunda carreira, un segundo ciclo, algún máster, non porque lle faga falta, non porque crea que está mal formado, sino porque di, non atopo traballo e antes de estar na casa sin facer nada, sigo estudando. Esa xente non computa, non existe nesas cifras. Non existe, e isto a nivel de paro registrado máis importante, todas aquelas persoas que deixan de recibir unha prestación de desemprego e que son conscientes que a través do Servicio Galego de Colocación nunca van a topar un posto de traballo. E, por tanto, o único incentivo que teñen para estar anotados é, mentre reciben unha prestación económica, no momento en que non a reciben, non se volven a anotar e desaparecen radicalmente da estadística. No caso da EPA, non vou entrar aquí por non perder máis tempo, pero, bueno, como o seu nome indica, é unha enquisa, e como enquisa, aínda que hoxe para min son datos bastante máis fiables e bastante máis realistas que os das listas de desemprego, pois tamén teñen os seus problemas, non? Pero, sobre todo, o que non reflexan, e para non ser máis importante, é o tipo de traballo que se crea, non? E o tipo de traballo que se crea é enormemente eventual e enormemente precario, non? E no caso de Santiago de Compostela, clarísimamente vinculado ao sector servicios, onde pois é especialmente precario e eventual, non? E iso o que fai é imposibilitar pois xa non só a emancipación de moita xente nova que con traballo non se pode marchar da casa dos pais, das nais, sino pois establecer o máis mínimo proxecto vital a medio prazo, non? Tampouco reflexa a xente que está traballando moi por debaixo da súa cualificación profesional. Calquera que vaya ao franco e preguntar a cualificación profesional sin facer ningún demérito do traballo na hostelería, pero veríamos a cantidad de licenciados, de licenciadas que están traballando en empregos
que non son para os que se prepararon, co desperdicio que tamén eso supón en termos formativos. E incluso tampouco se fai referencia ao tipo de autoemprego que se crea. Estamos creando unha nova xeración de autónomos e autónomas que son falsos autónomos e autónomas. En moitos casos son empresas que obrigan a facerse autónomos cando realmente a práctica é de asalariados. E xa non digamos a perda de dereitos. Hoxe teremos oportunidade para falar despois de algunha outra cuestión. Por lo tanto, os datos oficiais eu creo que non reflexan algún dos problemas estruturais que ten Santiago, que son a baixa industrialización, somos a cidade con menor número de afiliacións á Seguridade Social en materia industrial, a excesiva tercialización co que eso conleva, ou un modelo turístico e de empregabilidade vinculado ao turismo manifestamente mellorável, unha excesivísima dependencia da función pública, vímolo moi ben cando o Partido Popular quitou a paga extra aos traballadores e traballadoras públicas, a repercusión práctica que tivo nunha cidade como Santiago, e o pouco aproveitado que está o potencial do sector terciario nun concello como Santiago con 220 km cuadrados maioritariamente rurais. Por lo tanto, xa que se me acabou o tempo, decir que nós estamos de acordo que os 4 eixos fundamentais que artellan ese plan de emprego 2015-2020, tanto os itinerarios personalizados de inserción laboral, como o papel do Concello como mediador activo coas empresas, como a introducción, por suposto, da perspectiva de xénero nas políticas de emprego e tamén a atención específica aos colectivos con dificultade para a súa inserción laboral. Faltaríanos, posiblemente, un epígrafe específico, como temos demandado en tantas ocasións, dun plan de emprego específicamente juvenil e incluso medidas que se pudieran tomar para, por lo menos, intentar propiciar o retorno de moita xente nova que se ten marchado, pero en termos xerais, co que son os grandes eixos estamos de acordo. O que nos parece máis preocupante é o cumprimento. A Concellería falaba de que a estas alturas están cumpridos un 30%, posiblemente me teño fixado máis no 70% non cumprido que no 30%, pero aínda hoxe relendo algunhas das medidas, é evidente que algunhas das cuestións das que se falaban nese plan, desde prácticas remuneradas, desde a Escola de Fomento Agrícola, desde as cláusulas que impiden a subcontratación, hoxe falaremos tamén diso, desde os avais ás pequenas empresas e incluso os microcréditos, desde a garantir a asinatura de contratos municipais con empresas que teñan probado o estrito cumprimento da normativa en materia laboral e demais. Creo que hai moitas desas que estarán dentro dese 70 e agardemos que o remate da estrategia no ano 2020 a imensa maioría das mesmas estén cumpridas. Gracias, Rubén. Empregaches casi 2 minutos máis, o digo para o resto dos grupos se queren empregar. Por parte do Partido Popular, Maite. Gracias, alcalde. Boa tarde. Dentro do Grupo Municipal Popular non imos entrar nun debate de cifras, de datos. É certo que hai datos positivos de emprego últimos, tamén é certo que hai datos que son malos. Só unha cuestión, a hora de comparar variables que teñen un componente estacionario moi forte, o recomendable é facer unha comparación interanual e non intertrimestral, tanto para os datos de Santiago como de Galicia. A comparación do primeiro trimestre dun ano con un cuarto trimestre anterior dá lugar a resultados que non son correctos. O que sí queremos dicir, que se hai algún dato bo, non son polas políticas que se están a cometer dentro do goberno municipal. Xa pusemos de manifesto tanto no pleno extraordinario celebrado a semana pasada como noutros plenos que hai un valeiro moi forte de iniciativas. Non temos plan estratégico de turismo, o plan de emprego ten que actualizarse, o plan estratégico de comercio ten unha elevada falta de concreción. Pode haber actuacións concretas, é certo, pero deseñadas moitas veces de forma moi illada, por lo que o resultado da súa implementación pode ser moi feble. E outra cousa que sorprende moito é que o fomento da economía social no Concello non forme parte das competencias da concelleira que hoxe comparece, senón da concelleira que ten competencias en política social, a señora Fernández, por lo que non sei se esta comparecencia tiña que ser compartida polas dúas. E sorprende porque non sei se confundimos o que é o concepto de economía social. Non estamos a falar de actuacións en materia de política social, senón de entidades con fórmulas empresariais e fines sociais claramente diferenciadas doutras.
De feito, as actividades propostas no documento recentemente presentados as desenvolve, como é lóxico, a Oficina de Promoción Económica do Concello, que se atopa adscrita á Concellería Responsable de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo, que tamén ten as competencias de emprego. Porque unha cousa é que creamos que a maior política social é a creación de emprego e outra distinta é creer que as políticas de promoción económica e creación de emprego se desenrolen dende a Concellería de Política Social. Bueno, tampouco crean vostedes que son os grandes descuidadores da economía social. Os primeiros movimentos nos que partiu este tipo de entidades surdiron no século XIX, cando círculos católicos buscaban humanizar a economía entendendo que estaba excesivamente centrada no capital e non nas persoas. De feito, os primeiros economistas que desenvolven esta idea son dous economistas liberais, John Stuart Mill e Leon Walras. Ademais, esta idea foise desenvolvendo no seguinte século, e tamén no actual, sobre todo na Europa occidental, xa que nos países ligados ao sistema soviético, con economías de planificación centralizadas, non había espazo para os asientes de economía social. Pero deixando ao lado a falta de políticas ou erros da descripción de políticas, o que sí que é certo que se en Santiago se crea emprego, en primeiro lugar, é gracias á reforma da Lei do Mercado de Traballo do ano 2012, acometida polo actual Goberno de España, tal e que, como se demostra xa en recentes traballos académicos do ano pasado, os que se usan modelos econométricos e non unha simple análise de datos estatísticos. A isto hai que acompañar todas as políticas acometidas pola Xunta de Galicia en materia de turismo, comercio exterior, investimento empresarial, apoio á creación de emprego ou innovación. E, por último, non sei se a concelleira pode concretar cales son os obxectivos da promoción económica do Concello, porque o emprego, ao final, está moi ligada coa promoción económica. Porque no último documento onde se atopa alguna información, o documento presentado pola señora Fernández, Desenvolvemento Económico e Políticas Sociais, non se fai un diagnóstico de cal é a estrutura, por exemplo, productiva do Concello, nin cal debería ser. Recóñense moitos obxectivos, pero a maioría deles non teñen concreción de como desenvolverlos. E as liñas de actividades propostas, moitas non se adecuan á maioría dos obxectivos recollidos. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias. Paco. Grazas, señor alcalde. Pois, o primeiro que teño que decir é que, efectivamente, estamos falando do primeiro trimestre porque a EPA sempre é trimestral. Pero, eu insisto, o Servizo Público de Emprego, efectivamente, que hai moita xente que xa non se apunta ao Servizo Público de Emprego, primeiro porque non cree que o Servizo Público poida atoparlle un posto de traballo e segundo porque xa non teñe subsidio. Pero, claro, ademais, pretender explicar as altas tasas de paro en Santiago, a súa evolución negativa, tratando de minimizar esa realidade coa existencia dunha alta tasa de poboación activa, a verdade é que iso é digno dunha explicación dos gobernos do Partido Popular. Porque o certo é que a diferencia de sucedido en outras crisis, onde eran as mulleres quen reducían maioritariamente a súa participación laboral, nesta etapa produciuse o fenómeno contrario, unha notable incorporación de máis mulleres, sobre todo idades entre 35 e 59 anos, ao mercado de traballo en busca de emprego, fundamentalmente por dúas cuestións. Hai moitas profesións que se ten feminizado o emprego e, por outra banda, porque a destrucción de emprego que provocou que moitas familias non podan subsistir, pois levou a que tamén as mulleres, obviamente, pois se ofertaran o posto de traballo. Claro, botarlle a culpa do paro a xente que quere traballar, a verdade é que iso non é aceptable. Atopámonos, ademais, co dato negativo da diminución da afiliación á Seguridade Social na poboación traballadora entre 25 e 39 anos, con respecto ao mesmo período do ano pasado, 2,5 puntos máis. Isto quere dicir que unha parte importante da nosa cidade está a perder o seu emprego, estáse a marchar fora porque non ve futuro en Compostela. Todo isto hai que valorar que os contratos de inicio da relación laboral temporais son o 95% do total. Ademais, o número de contratos de inicio fixos con respecto ao ano pasado subiu un 0%. No referente á conversión de contratos temporais en indefinidos para unha poboación de 47.000 persoas se incrementou no 2017 en 36. No referente á comparativa de tasas de paro de Compostela con outras cidades galegas, aínda que a tasa de Santiago é a segunda menor, o diferencial con respecto ás outras cidades reduciuse considerablemente no último ano, pero se incrementou máis de 2 puntos. Hai un ano, por exemplo, Lugo tiña unha tasa de paro 5 puntos superior a Santiago, agora é máis dun punto inferior a de Santiago. Pero esperamos que a concelleira nos dé datos tamén sobre o número de desempregados de longa duración e de moi longa duración en Compostela. Unha poboación traballadora que ten enormes dificultades para tomar un posto de traballo porque en moitos casos non posúen cualificacións que demanda o mercado.
Este desemprego estrutural e a baixa calidade de emprego teñen graves implicacións sobre a calidade de vida das familias e son responsables en gran medida do aumento das situacións de pobreza e exclusión social dende 2008. A enquisa de condicións de vida 2016, publicada polo INE, mostra a nivel do Estado algúns resultados impactantes. O 14% dos ocupados están en risco de pobreza, unha tasa que está 2,4 puntos por encima do nivel existente en 2013. Cales son eses datos para a nosa cidade? Outra variable que se evolución durante a crise particularmente negativa é a situación laboral dos fogares. A razón é que, según datos da EPA, o número de fogares que teñen todos os seus membros activos en paro experimentou un incremento de 500.000 fogares no Estado. Cales son as cifras para Santiago? Certo que o novo marco competencial dos municipios que introduciu a Lei de Racionalización e Sustentabilidade da Administración Local en materia de emprego existe unanimidade en que non é unha materia de competencia propia e que só a través da delegación ca oportuna dotación ou asumindo voluntariamente a través do expediente cos informes de sustentabilidade financiera que marca a lei podería un municipio exercer novas competencias en materia de emprego. Pero a pregunta é: explorou o Goberno de Compostela aberta coa Xunta alguna destas vías de asunción de responsabilidades para desenvolver unha política de fomento de emprego propia acorde comprometido na campaña electoral? Ou máis aló destas posibilidades, e tal como indica o artigo 4 do Real Decreto Legislativo 3/2015, de conformidade coa Constitución, é posible chegar a acordos en medidas de políticas activas establecendo mecanismos de colaboración oportunos cas entidades locais e a Xunta de Galicia. Exploróse coa Xunta alguna nova forma de colaboración? Cal foi o resultado? Cal foi o compromiso deste Goberno orzamentariamente co fomento de emprego? Reducir o orzamento de actividades nun 23% con respecto ao ano pasado, reducir a partida de cursos de formación dentro das medidas de políticas activas de emprego nun 17% con respecto ao ano pasado? Na estrategia de emprego do plan de emprego, a mí gustaríame preguntar: falan de desenvolver unha estrategia de emprego protegido como mecanismo específico de inclusión laboral e social das persoas con risco de exclusión social. Como? Cantas? Baixo que fórmulas van promover a creación de empresas de inserción a centros especiais de emprego titularidade social ou municipal? Como e cando pensan artellar ese programa de emprego garantido dirixido a persoas en situación de desemprego e contemplado como fórmula transitoria cara a unha inserción laboral normalizada? Afirman que van incorporar cláusulas sociais, criterios de compra ética e reservas de mercado na contratación municipal, garantindo a asinatura de contratos municipais únicamente con empresas que, de xeito probado, cumpan estritamente a normativa laboral. Como? Como fixeron con Valoriza. Din que van introducir cláusulas que obriguen a subrogación de persoal adscrito a contrata, como fixeron cos guías turísticos do tren turístico. Aseguran que van engadir cláusulas que imposibiliten a subcontratación de servizos, nomeadamente a contratación de persoal por medio de empresas de traballo temporal, empresas de servizos, como aconteceu cos centros socioculturais. Outra das medidas que incluen no seu plan é establecer un sistema de incentivos a contratación polas empresas das persoas participantes no programa de emprego protegido e de emprego garantido. Que sistema? Cando vai funcionar? Apoiar financieramente, din vostedes, a realización de prácticas en empresas por parte de mulleres universitarias. Con que partido? Para cantas? Con que calendario? Con que persoal? No relativo a facilitar o acceso a recursos económicos, introducen o acceso a microcréditos para emprendemento, dando prioridade ás entidades de finanzas éticas. Que partida? Baixo que criterios? Señora concelleira, son moitas as preguntas e poucas as respostas que temos escoitado nestes 2 anos. E máis, algunhas das respostas xa as teño respostado con datos. Datos que soamente mostran unha conclusión, que realmente o desemprego non parece ser unha prioridade para o seu grupo de goberno. A cidadanía precisa de solucións concretas, de orzamentos, de accións delimitadas en tempo e forma, non de boas palabras. Cas accións concretas, cos orzamentos concretos, aí van nos a topar. Moitas gracias. Gracias, Paco. Moitas grazas, alcalde. Espera. Bueno, moitas son as consideracións e os debates que poderíamos dar, pero nos minutos que queden vou tratar de comentar globalmente algunhas das cousas que aquí se dixeron. En primeiro lugar, en relación ás consideracións que facía o señor Cela sobre a situación real frente aos datos... Pero un momento, Marta, que non vai o minutero este. Quedouse colapsado, non me extraña. Que non... É a calor. Apagarei, non, outra vez. Non vai. De feito, non marco que marcai. Vamos a volver a empezar. O método tradicional. Aí vai. Xa. Sí, decía que iba a tratar de facer algunhas consideracións xerais en relación aos
as observacións críticas que aquí se formularon e que en relación, por exemplo, ás valoracións que facía o señor Cela dentro do grupo do Bloque Nacionalista, efectivamente sí que concordamos e hai parte dos marcos ou das áreas que se diseñan no plan de emprego están vinculadas tamén á preocupación de que os datos estructurais moitas veces non reflicten tampouco en Compostela a situación dun número moi importante de universitarios e universitarias que nos últimos anos, aínda que non estén cuantificados oficialmente, fixeron as súas maletas para buscar unha oportunidade de emancipación profesional en outro lugar. E nese sentido tamén é prioritario para o Grupo de Compostela Aberta atender a todo ese talento, a toda esa mocidade que moita dela precisamente sae egresada da Universidade de Santiago de Compostela e que logo non ten oportunidade de permanecer aquí. Nese sentido, creo que tamén resulta relevante facer alusión aquí á aposta onde hai un respaldo conxunto tamén por parte dos grupos da oposición na asinatura do convenio por a reindustrialización da cidade, un convenio asinado coa Universidade, coa Cámara de Comercio, coa Asociación de Empresarios do Polígono do Tambre, onde fundamentalmente se busca conectar investigación, coñecemento e talento con industria e poder traer máis industria para a cidade. É dicir, os datos da excesiva terciarización que ten Compostela témolas que combatir con apostas políticas decididas que xeneren unha maior peso da industria na cidade. Recentemente, tamén, dentro do Grupo de Goberno de Compostela Aberta, presentamos unha candidatura a un proxecto europeo que ten como base fundamental construir un deseño transversal onde están implicadas a meirande parte das áreas de goberno para a obtención dun proxecto no marco da economía circular, porque apostamos por un modelo, así como tamén hoxe aprobouse a declaración institucional conxunta sobre un modelo que respalda a Unión Europea de sustitución do concepto de caducidade, por exemplo, por o concepto de reutilización da oportunidade que ten todos os empregos verdes tamén para Compostela. Levamos meses traballando nesa liña transversal por convertir Compostela nun espacio de oportunidade para a xeración de empregos verdes. É certo que, tendo en conta que Compostela é unha cidade excesivamente terciarizada, moitos dos empregos son empregos precarios ou de mala calidade, e así o confirmamos cando solicitamos fai un ano e medio un estudo dende o propio Departamento de Emprego para coñecer, a través dunha enquisa, cal era a situación sociolaboral das persoas vinculadas aos traballos no sector hosteleiro da cidade. E o resultado desa enquisa, que está colgada tanto na página web da Consellería de Emprego como no propio Observatorio de Igualdade, aparecen elementos interesantes de observación crítica sobre esa necesidade de mellorar a calidade do emprego. Hai unha parte moi sustantiva de empregos no sector da hostelería que están ocupados maiormente por homes e mulleres que teñen carreiras universitarias e están sobrecualificados para desempeñar moitas das tarefas vinculadas ao sector da hostelería. E nese sentido o denunciamos e nese sentido buscamos dirixir estrategias de políticas de emprego que combatan a precariedade laboral. Non quero esquecer aquí novamente o marco para recordarlle tamén ao Grupo Popular que os resultados das políticas do partido do señor Núñez Feijóo en Galicia fan que a situación do noso país presente os peores datos do Estado durante este trimestre e con unha taxa de desemprego moi elevada. Por lo tanto, creo que o Partido Popular non ten nada que dicirlle ás políticas municipais de Compostela en relación a isto. Levamos meses tamén traballando nas cláusulas sociais e, por suposto, que é o noso compromiso como Grupo de Goberno utilizar esas cláusulas sociais na contratación. O Plan Estratégico de Turismo está en proceso de licitación, o Plan de Comercio aprobouse e foi participado, tamén o Grupo Popular podo participar. A economía social é outro dos eixos básicos e non entendo cal é, digamos, a
a sorpresa ou a dúbida de que a economía social non poda ser, en este caso, desenvolvida ou impulsada dende a área que leva a miña compañeira Concha Fernández, unha aposta decidida a economía social por empresas que desenvolvan programas claramente vinculados á acción social e que aposte polas persoas. Os obxectivos da promoción económica, tamén decide o Partido Popular, a meirande parte deles quedan recollidos nun programa global que se chama Compostela Móvese, que este ano se convirte na segunda edición e que está vinculado tanto a unha batería de axudas e de subvencións para empresas de recente creación como de subvencións e de programas específicos de desenvolvemento local que aposta por as empresas locais, por o comercio de proximidade e polos barrios. Vai rematando, Vale. Simplemente decir que creemos que dentro das nosas competencias temos estructurado unha vontade decidida e sostida de apostar polo emprego e pola mellora do emprego na cidade, nada máis. Moitas gracias. Imos a facer o receso. 15 minutos. Forzamos un pouco, Forzamos un pouco, pero ainda así non creo que non sei se nos vai a dar tempo, pero bueno.